Bueno, pois moi boa tarde. Seguimos con esta terceira feira de emprendedoras de Compostela que organizamos conxuntamente o Concello de Santiago e a Universidade de Santiago de Compostela. A mañá foi unha experiencia moi interesante, coñecendo todas as casetas que están aquí no claustro de Fonseca, e, de feito, moitas delas corresponden ao título desta primeira mesa faladoiro que temos hoxe pola tarde. Moitas delas son da biotecnoloxía. As persoas que me acompañan na mesa pois son persoas expertas neste eido. Non me toca tanto moderar, senón presentalas brevemente e darlles a elas a palabra, pero conxugan esa colaboración que desde fai moitos anos ten a Universidade de Santiago e o Concello, que en temas de emprendemento xa empezou fai moito tempo, alá no 1998-99, correxídeme, que alá con Uninova, a iniciativa que estaba no polígono do Tambre, e que sigue hasta o día de hoxe tamén con temas que nos unen, como é a biotecnoloxía. Se vos parece, vos presento brevemente, vos dou a palabra para que contedes cal é o voso traballo neste campo, e, bueno, pois despois tamén abrir un debate cas persoas que están aquí no público, incluso entre vos, porque facemos un traballo de colaboración e penso que este é o formato que ten que ter esta mesa faladoiro. En primeiro lugar, permitideme presentar o meu director, onde eu traballo, que é o director da área de valorización, transferencia e emprendemento da Universidade de Santiago de Compostela, José Luis Villaverde Acuña, que, bueno, é pioneiro na OTRI, porque penso que é das primeiras persoas que traballou na transferencia aquí nesta universidade, e penso que tamén era cerca de aquí, deste Salón Noble, onde estaba a primeira das oficinas. De frente, ao outro lado do patio, do claustro. E tamén creo que a OTRI de Santiago tamén das pioneiras de España. É dicir, que en temas de transferencia temos en Santiago moito e bo que decir. Entón, hoxe, José Luis Villaverde nos falará da súa trayectoria, da OTRI, e tamén de Bioincubatec, que é un dos grandes proxectos que neste momento se desenvolve no edificio Emprendia, que é onde está a área de valorización, transferencia e emprendemento. Tamén nos acompaña Carmen Casado, responsable de desenvolvemento económico, Oficina de Promoción Económica do Concello de Santiago, que tamén coñece desde o inicio esta unión co emprendemento entre a Universidade e o Concello. Entón, aquí están as dúas patas, Universidade e Concello, que, pois, teñen a idea de visibilizar unha cidade tamén diferente. Esta é unha cidade turística tamén, unha cidade tamén universitaria e unha cidade con proxectos de base tecnolóxica como os que se amosan nesta feira, que era o motivo da feira, as emprendedoras e o emprendemento basado no coñecemento. Temos a universidade, temos o Concello e temos o mundo empresarial, que pecha un pouco este ciclo de colaboración. Bioga, Loli Pereiro Mato, a Cluster Manager de Bioga, pois que tamén, seguro que con José Luis e con Carmen estuveche moitas veces reunida, debatindo desde o inicio os temas da biotecnoloxía e que fan de Compostela un territorio referente na biotecnoloxía. Se vos parece, doulle primeiro a palabra a Carmen Casado, porque seguro que ela enlaza con outros temas e outra reunión que mantivestedes, para que nos conte un pouco como Compostela é un referente na biotecnoloxía. Bueno, pois, aínda que en teoría lle corresponderá a Loli pechar este ciclo, o certo é que isto de ser un referente na biotecnoloxía empeza precisamente onde la traballa, no sector empresarial. Efectivamente, a andaina no Concello de Santiago na promoción de iniciativas empresariais comenzou a finais dos anos 90, pero cando se fixeron unha revisión dos obxectivos acadados a principio dos anos 2000, marcábamos un novo reto que tiña que ser incrementar a participación da actividade industrial na actividade económica do territorio. Efectivamente, Santiago é unha cidade moi coñecida polo seu potencial turístico, sobradamente recoñecida polo seu potencial universitario, e iso ás veces facía que outras dimensións da cidade, esa especialización que a cidade tiña en, por exemplo, no eido cultural, nos servizos avanzados a empresas, nas transferencias de tecnoloxía e na propia industria, quedase sempre un pasiño por detrás desas capas tan fermosas de ser cidade de acollida. Entón,
chamados polo sector industrial, e esta eu creo que é unha das claves de que este proxecto este hoxe onde este, chamados polo sector industrial, no ano 2015 unha serie de institucións nos sentamos xunto coa Asociación Área Empresarial do Tambre, que foi a promotora da iniciativa e a quen lle estamos sempre moi agradecidas polo seu compromiso con este proxecto, para debatir de que maneira podíamos seguir traballando, utilizando Uninova, utilizando a colaboración dos axentes que estábamos ali sentados, estaba a Universidade de Santiago de Compostela, a Cámara de Comercio, dúas consellerías da Xunta de Galicia, o Concello de Santiago, a propia Asociación de Empresarios, e o primeiro que pensamos era en volver a inventariar con ollos novos o territorio, non? A nivel industrial e o seu potencial de investimento. E foi nese proceso de reflexión, de inventario, de volver a recoñecer e a sondear en que momento estaban moitos dos proxectos e das capacidades do territorio, que a biotecnoloxía empezaba a salir en todos os ámbitos. Pola gran cantidade de iniciativas empresariais que xurdiran desta colaboración, Concello, Universidade, Xunta de Galicia, da Universidade de Santiago de Compostela, por todo o potencial de investigación que todavía quedaba por transferir, pola forte presencia do sector sanitario na cidade, pola propia capitalidade galega, que moitos dos clústeres relacionados con este ámbito estaban residenciados e operaban dende Santiago de Compostela, e tamén porque moitas das empresas do ámbito nos estaban manifestando a súa necesidade de medrar. E, ademais, non querían medrar emigrando a outros territorios, querían medrar aquí. Entonces, a consecuencia desta realidade, que é a realidade da necesidade das empresas, non dun desexo nin dunha vontade meramente institucional, sino da realidade das empresas, é cando se fai esta aposta que se formaliza en xaneiro do 2017, o acordo de colaboración entre o Instituto Galego de Vivenda Solo, o Instituto Galego de Promoción Económica, o Concello de Santiago, a Universidade, a Asociación Área Empresarial do Tambre e a Cámara de Comercio para a reindustrialización de Compostela. E aí xa se escollen dous sectores. O primeiro deles é a biotecnoloxía e o segundo deles será a transformación da madeira, vinculado á industria do contrato. E no marco desta mesa técnica e política donde compartimos información, donde nos contamos realidades diferentes, donde intercambiamos ideas e proxectos, na que empezan a xurdir grandes proxectos vinculados coa biotecnoloxía que hoxe son unha realidade. Un deles é o Bioincubatec, do que vos vai a falar José Luis Villaverde, e outro deles é o famoso Biopolo, que últimamente está moito en presa, que será unha primeira peza, un centro de servicios avanzados para empresas en biotecnoloxía que lles permita a moitas destas pequenas empresas que están en Santiago de Compostela medrar e chegar máis alá sin salir do seu propio territorio. Entón, se vos parece, José Luis, se queres contar un pouco o que é o proxecto e a tua área en xeral, que trascende... Trascende o ámbito do proxecto. Afortunadamente. Eu... xa que Eva dou pé ao principio que a presentación vos faría un viaxe ao pasado a través de esa primeira oficina que tuvemos aquí enfrente no claustro de Fonseca e que se constituíu, empezou a funcionar no ano 1989. Non recordo mal, o sea que xa chove un pouquiño. E, curiosamente, o noso primeiro director, en ese momento éramos dous técnicos, eu e outra persona, e o noso director era un docente, un catedrático de química, que ademais traballaba en procesos biotecnolóxicos aplicados sobre todo a temas medioambientales, que é un catedrático que hoxe está catedrático emérito, o profesor Juan Lema, pero acabo de ver así aí a vinculación da biotecnoloxía desde o principio ata hoxe, non? Bueno, para explicar un pouquiño a que nos dedicamos nós na oficina naquel momento se chamaba Centro de Transferencia de Tecnoloxía, que era un pouco, digamos así, a denominación máis coñecida a nivel internacional, e agora nos chamamos Área de Valorización, Transferencia e Emprendemento. Nese camiño, desde 1989, aí enfrente, hasta ahora que estamos no campus sur, cerca da rotonda do Hospital Xeral de Galicia, no edificio Emprendia, pois pasamos
por 3 ubicacións diferentes e os nomes que tuvemos xa non os recordo, pero moitos máis de 3. O sea, por cada ubicación tocábanos 2 ou 3 nombres diferentes. E en todo ese proceso foron aparecendo especializacións, oficinas que collían algunha das funcións que inicialmente tiñamos nesta oficina que se orixinou aquí. E neste momento eu, cando explico que facemos na área de valorización, transferencia e emprendemento, sempre acostumo a decir que o noso traballo empeza cando acaba un proxecto de investigación. Por tanto, acaba un proxecto de investigación, hai novo coñecemento e, en algúns casos, ese novo coñecemento ten utilidade económica ou impacto social, digamos, potencial. En outros casos, a maior utilidade é ampliar esas fronteiras do coñecemento necesarias para a actividade de docencia, para o avance da investigación, pero en algúns outros casos ten, ademais, un valor añadido que é ese posible impacto na actividade económica. Pero ese proceso de levar novo coñecemento á sociedade, ao mercado, a través, sobre todo, de actividade económica, non é espontáneo nin é fácil. O sea, ter un resultado de investigación dunha nova molécula para tratar unha enfermedade e ter un fármaco para tratar esa enfermedade son cousas moi diferentes e separadas por anos de desenvolvemento e, en algúns casos, por millóns, incluso en algúns casos centos de millóns de euros de inversión en desenvolvemento, sobre todo en temas biosanitarios e relacionados ca saúde, no que os procesos regulatorios para garantizar a seguridade das novas moléculas que se utilizan en saúde é moi estricto. Entón, aínda que a ilusión que nos empezábamos no ano 89 pensábamos que o importante era, bueno, temos bons investigadores, temos resultados de investigación, o primeiro paso que en algúns sectores é imprescindible é ter un título de propiedade dese resultado de investigación. O máis coñecido deste tipo de títulos é unha patente, por algúns apreciadas e por outros denostadas, pero, bueno, nós o consideramos unha ferramenta fundamental en algunhas áreas de traballo porque é o que permite que as empresas se arrisquen a facer toda esa inversión de tempo e diñeiro en completar o desenvolvemento que a universidade fixo hasta un punto, pero que non pode facer hasta o mercado. E outro dos factores fundamentales despois é darlle difusión e poñerse en contacto cos potenciales usuarios de eses resultados de investigación. Eso, desde un inicio, tiñamos máis ou menos idea de como facelo, porque cando tú fas unha solicitude de patente, tens que explicar cuáles son os usos potenciales de esa patente e, por tanto, a través das clasificacións incluso de patentes, podes ir localizando empresas que están neses sectores e, por tanto, buscar en bases de datos, buscar direccións, dirixirte a eles e decirlle teño este resultado de investigación, isto pode ser interesante para o voso ámbito de actividade e poderíamos establecer un acordo de colaboración, un contrato de licencia para que vos completedes o desenvolvemento e poñades no mercado. E así facíamos, e en algún momento se falou moito de que o que tiñamos que facer é salir máis, ir case como un comercial con o noso maletín e as nosas patentes por todas as empresas ofrecendo o que tiñamos, e en algún caso se nos acusaba de que non facíamos eso con suficiente intensidade ou con suficiente entusiasmo. Pero vos podo asegurar que eu asistín a unhas cuantas destas reunións con empresas todo entusiasmado cos resultados de investigación, ca miña patente, con todas as reivindicacións ben redactadas, con todas as aplicacións ben explicadas, e normalmente ninguén cuestionaba o valor da ciencia que había aí, das novedades que había aí, pero non acababa eu de percibir ese interés en, vale, quero unha licencia, facemos un contrato, facemos un acordo e acabamos nós de levar isto que parece que
na miña visión, estaba no seu mercado, estaba no seu ámbito de actividade. Entón, que é o que fomos descubrindo neste tempo? Pois, eu tuve un viaxe destos reveladores que non foi a Jerusalén nin a outro centro de peregrinación religiosa, porque xa estaba en Santiago, xa tiña esa forza religiosa dentro, pero que foi unha viaxe a Boston, onde tive unha oportunidade por avatares do destino, pois a vicerreitora de investigación naquel momento, María José Alonso, estivera ali facendo parte da súa investigación e entonces coñecía, tiña contactos no Massachusetts Institute of Technology, que para nós en aquel momento e hoxe en día sigue sendo un referente nestos ámbitos de como facer chegar esa investigación de referencia a nivel mundial ao mercado e ao benestar dos ciudadanos. Creo que este último ano alcanzaron máis de 80 millóns de dólares de ingresos por licencias de patentes, o cual para nós é unha cosa como anos luz. O sea, non se ve nin con o mellor microscopio podemos ver ese tipo de dimensións. Pero, bueno, eu cheguei ali, me estou enrollando, pero me parece que temos tempo, non? Cando vos aburra moito, empezades a levantarvos, e entón entendo que vos aburrín demasiado. Cheguei ali e tuve unha oportunidade de reunirme con esta persona, con Lita Nielsen, a directora desta oficina, e explicarlle a miña preocupación. Oye, pois mira, teño reunións con empresas, eu teño a impresión de que a investigación que se fai na universidade ten nivel científico, porque vexo en que revistas se publican, vexo as referencias de outros investigadores científicos de todo o mundo a esas investigacións, entón, me parece que non é o problema o calidade de investigación, pero vou ás empresas e non acabo de percibir interés. E ela me mirou así como se fora un bicho raro e me dixo, pero eso é normal, eso pasa tamén aquí no MIT. E entón eu dixen, pero isto que é? O sea, facturades centos de miles de dólares por licenzas de patentes do MIT, me dís que non é tan fácil licenciar. Entón, unha cousa que agora é moi obvia para min e para todos os que traballamos en isto, porque en aquel momento parecía que non estaba tan claro, é que a investigación, cando acaba na universidade, está nun estadio de desenvolvemento que, para que sexa interesante ás empresas, require desenvolvemento adicional, un proceso de maduración. Entón, pois, hai 15 ou 20 anos empezaron a aparecer o que se chamaron programas de proba de concepto. Un deles foi o University Challenge Seed Fund que xestionaba a Universidade de Oxford, e cando nos tivemos coñecemento dese programa, vimos o efecto que tiña sobre a transferencia na Universidade de Oxford e fomos alá a ver se nos contaban, a ver como podíamos facer algo así. E un proxecto deste estilo implantamos aquí na Universidade de Santiago, evidentemente non cas dimensións económicas de Oxford, que contaban con 3 millóns de libras para facer isto, nos empezamos aquí con 200.000 euros, pero facendo esas probas de concepto que nos permitían achegar un pouco os resultados de investigación ao mercado. E logo, outro dos aspectos fundamentales de esa maduración de resultados de investigación e de achegalos á sociedade, encontramos, e así me lo transmitiu Lita Nielsen nesa visita a Boston de 2009, que en algúns entornos, como era este entorno de Boston, ese proceso de desenvolvemento non se fai tanto ou non se basaba tanto en programas de proba de concepto como no tecido de pequenas empresas que iban xurdindo no ámbito de investigación e que captaban fondos para facer ese proceso de desenvolvemento. E entón, inda que non xa empezáramos con este proceso de creación das empresas, eu penso que alá polo finales dos 90, cando empezamos estas colaboracións co Concello, no 2009
2009 incluímos este programa en Campus Vida, no proxecto estratégico da Universidade de Campus Vida, e empezamos tamén a ter, digamos, un enfoque diferente para a creación de empresas tamén como unha ferramenta de transferencia de coñecemento que se xenera na universidade por esa capacidade que teñen de desenvolver, madurar resultados de investigación que se xeneran na universidade. E, entón, en este momento, eses son os dous focos máis importantes do noso traballo. Tratar de madurar resultados de investigación a través de programas de probas de concepto, algún propio, outros da Xunta como o Inicia, que, se non recordo mal, empezou a funcionar sobre o 2012 ou 14 ou por aí, algúns de entidades privadas, como a Fundación Botín, ou outras, incluso aquí a Fundación Barriga en Galicia, que foi a orixen do programa Inicia despois. E outro campo de traballo importante para nós é a creación de empresas de base tecnolóxica baseadas no coñecemento e baseadas nestes resultados de investigación que se xeneran na universidade. Toda esta trayectoria e toda esta experiencia deron lugar tamén á creación e a que a universidade apostase por este tipo de iniciativas e, de feito, aí temos o edificio Emprendia, que é unha infraestructura da Universidade de Santiago no que se acolle as primeiras fases de crecemento deste tipo de empresas e que conta, ademais, a partir do programa Bioincubatec ao que facía referencia fai un momento Carmen, pois tamén ben sido dotado nos últimos meses de infraestructura científico-técnica de apoio a eses desenvolvementos iniciales que teñen que facer estas empresas de biotecnoloxía. Entón, un pouco aquí foi a orixen de que esa experiencia, esas infraestructuras, algunhas que se foron xenerando nos últimos anos e outras que xa viñan de moito tempo atrás, toda a capacidade de xenerar coñecemento en torno á biotecnoloxía da Universidade de Santiago a través das diferentes titulacións que veñen funcionando desde fai centos de anos na universidade, foi, digamos, o que foi o xérmolo deste proxecto Bioincubatec, que é unha incubadora de alta tecnoloxía, así resumindo, no edificio Emprendia se dotaron algunhas infraestructuras adicionais para apoiar este perfil de empresas do ámbito da biotecnoloxía e abrimos esta actividade que nós tiñamos exclusivamente dirixida á Universidade de Santiago, pois a abrimos a toda Galicia a través deste proxecto Bioincubatec. De maneira que eso, ligando despois de non sei quanto tempo levo abandos, igual 20 minutos, ligo Compostela territorio da biotecnoloxía. Entón, neste programa, que dura 2 anos e medio e que está financiado por INCIDE, que é a fundación que asocia as cámaras de comercio de España, recibimos unha financiación en torno a 1,5 millón de euros para facer eso, por unha parte, complementar as infraestructuras dese edificio para dar apoio a ese tipo de empresas e, por outra parte, accións directas de apoio a ese tipo de empresas. Algúnas que a través de 2 convocatorias eran seleccionadas para entrar nesa incubadora e outras a través de accións moito máis horizontais, pois accións formativas, accións de apoio á búsqueda de financiamento, apoios en programas de internacionalización e outro, digamos, variedade de programas que o que fan é contribuir como un elemento máis a que este ecosistema se fortaleza e esas empresas que van xurdindo se vayan consolidando. Por aquí teño algúns datos que nestes 2 anos e nestas 2 convocatorias que hubo de proxectos empresariais no ámbito da biotecnoloxía se chegaron a constituir 14
novas empresas. Isto non quere decir, sempre va claro, porque logo alguna xente xa me replica, oye, pero eso non é todo de Bioincubatec. Non son as 14, se non existira Bioincubatec, pois a mellor 7 existían igual. Pero o caso é que desde aquí se contribuiu tamén a que continuaran ese camino e, a mellor, en certa medida, a aceleralo un pouquiño o proceso. E logo, por ir rematando, para deixar algo de tempo para que fale Loli, o que queremos tamén é facer esa integración non só resultados de investigación, empresas e ese proceso de transferencia, sino tamén integrando outros moitos potenciales que a universidade pode aportar neste ámbito a través de unha das súas comunidades máis importantes, que son os alumnos. Entón, esta mañán estaba nun xurado no que tratábamos de premiar traballos de fin de grado e de fin de máster que tuveran certa orientación ao mercado. Evidentemente, eran traballos que xa estaban feitos e, por tanto, non lle podíamos pedir, como nun plan de empresa, tens que facer todos os números para que che salga aquí un resultado do que se pediría nun plan de empresa, pero sí que vimos que todos os finalistas, que, se non recordo mal, eran 14, Loli estaba tamén comigo esta mañán nese xurado, todos os proxectos que vimos tiñan moito nivel e, ademais, se veu que todos os estudiantes que presentaran os traballos de fin de grado e de fin de máster se preocuparan de buscarlle un pouco esa aplicación ao seu traballo académico desde un punto de vista que a nós nos interesa, que é ese traballo de ver e isto para que sirve en el mercado, ou para que sirve na sociedade, ou para que sirve no meu entorno inmediato, no sector da agricultura, acuicultura, na sanidade, etc. E con isto fixen, iba a decir un pequeno resumen, pero non, un resumen. E nada, e agradecervos a atención e pasar ya a palabra a Loli. Supoño, non? Me toca cerrar o ciclo, non? Coa promoción económica e capacidades da cidade con todo o ámbito do coñecemento. Bueno, pois, nos presentamos e realizamos o papel do tecido empresarial, non? Bueno, son a xerente de Bioga. Bioga tamén é a entidade máis xoven que está aquí sentada, nace no ano 2010, tamén nace con esa necesidade por parte das empresas de poñer en común iniciativas ou buscar solucións ante problemáticas que tiñan. Entón, en 2010 se funda esa asociación con 3 empresas fundadoras. Somos unha asociación empresarial sin ánimo de lucro, pero que a día de hoxe somos 75 socios. Entonces, nestes últimos 11 anos sí que medramos un montón. Medramos tamén en paralelo ao crecemento das iniciativas que iban salindo, das universidades, de centros de coñecemento. E un pouco que o que realizamos desde a asociación é cubrir servicios principalmente ás empresas, pero, bueno, tamén destacamos sempre que entre os socios de Bioga están as universidades e centros tecnolóxicos. Eu recordo cando comecei en Bioga e me comentaban que Bioga era unha asociación empresarial e me decían que as universidades e os centros tecnolóxicos tamén eran socios, non o entendía. Cando empecé non o entendía. Hoxe en día, cando empezamos a traballar, si entendín o papel fundamental que teñen todos os axentes dentro do ecosistema. Non solamente podemos traballar nunha liña específica. Bueno, somos empresas e traballamos no noso campo. Non. Somos un ecosistema, hai que entender, sea a nivel Santiago, sea a nivel Galicia, que o ecosistema traballa de forma conxunta, de maneira colaborativa, e que hai que poñer sobre a mesa todas as capacidades, sea do coñecemento, da promoción económica e das empresas. Dende a asociación, nós sí que ofrecemos 5 áreas de actuación para dar solución ás empresas, principalmente todo relacionado con coñecernos e toda a rede de networking. Unha das grandes necesidades que tiña o sector fai anos era que, bueno, se estaban desarrollando en Galicia iniciativas moi interesantes, grandes labores,
pero nos acababa de promocionar ou visibilizar dentro de Galicia. Entonces, bueno, aí desde a asociación houve unha labor moi importante, que parece obvia, pero houve que intensificar, era coñecernos entre nós, o sea, que se estaba facendo en Galicia, que se estaba facendo en Santiago, que se estaba facendo en Vigo, en Coruña, en outras cidades de referencia, e como as empresas podían colaborar entre sí. Entonces, temos toda unha línea de actividades enfocadas a ese ámbito, que, bueno, lle chamamos bioalmorzos, vale? Entonces, nos bioalmorzos o que potenciamos é entidades que poidan presentar que fan e como poden colaborar dentro do ecosistema biotecnolóxico de Galicia. Tamén ofrecemos ás empresas solucións en canto á xestión do talento, vindo o caso da feira na que estamos hoxe de axudar nas liñas de emprendemento, sí que empresas científicas, que, bueno, comentar que dentro de Bioga a maioría das empresas nacen das universidades, vale, con unha componente tecnolóxica moi alta. Entón, bueno, pois esas primeiras iniciativas que nacen desde Bioga, o que axudamos é a que busquen complementar os equipos de traballo, os equipos técnicos, vale? E tamén equipos comerciais. Comentaba José Luis que, bueno, hai científicos con altas capacidades que deciden emprender, pero, bueno, como se conforma un equipo dentro da empresa? Ese organigrama moitas veces incompleto, non? Que nos falta? Bueno, pois desde Bioga o que buscamos é conectar profesionais do ámbito empresarial con profesionais do ámbito científico para que as iniciativas empresariais que se poñen en marcha pois funcionen e teñan pois un equipo multidisciplinar, non? Que saquen adiante pois a empresa. Tamén axudamos na búsqueda de financiación, aquí tanto pola parte privada como parte pública. Toda empresa necesita da parte privada de inversión dun fondo de inversión que axude a poñer en marcha a iniciativa, ou de socios industriais, outras empresas de gran calado que apostan por pois pequenas spin-offs ou pequenas iniciativas que están arrancando e que necesitan apoio tanto económico como de coñecemento, non, para arrancar. Entonces, aí temos desde a asociación unha rede de fondos de inversión que constantemente están vendo que iniciativas están nacendo en Galicia e tamén que iniciativas pois queren medrar e necesitan financiación para eso. E, por outra parte, ofrecemos apoio ás empresas na búsqueda de financiación pública, pois cando a Xunta de Galicia ou un programa como Vincubatec ou o Concello lanzan unha convocatoria para financiar empresas, pois nos identificamos esas axudas e as comunicamos ás empresas para que se poidan presentar, incluso moitas veces, pois axudamos como enfocar, non? A súa solicitude en ese sentido. Tamén facemos unha labor de colaboración en canto a vincular a innovación que se fai no sector das ciencias da vida ou da biotecnoloxía con outros sectores tradicionais. Somos un sector moi transversal, a innovación biotecnolóxica aplica en moitos campos. Entón, tamén nos últimos anos nos demos conta que empresas biotecnolóxicas poden colaborar con empresas de outros sectores, pois con empresas alimentarias, con empresas do sector da saúde, con empresas do sector medioambiental. Entón, tamén temos un programa moi focalizado a motivar esa innovación biotecnolóxica en sectores máis tradicionais e que poidan chegar á sociedade pois, a través de mellorar produtos de alimentación, en mellorar pois, tratamentos médicos nun hospital, mellorar pois, aplicacións para a saúde. Entón, nese sentido, hai infinidade de aplicacións que hai que traballar, que, como decía, parece obvio, pero non é tan obvio, en fomentar esa hibridación entre sectores. E, por último, como quinta área de actuación, todo o plan internacional. Hoxe estamos poñendo foco en Santiago, pero, bueno, como podemos visibilizar a capacidade de Santiago para o mundo. Aquí, desde a asociación, tamén intentamos axudar as empresas para visibilizarnos, tanto dentro de Galicia como fora de Galicia, de maneira conxunta. E tamén a par con outros axentes do ecosistema. Recentemente, é un exemplo que vos vou a poñer, pero recentemente participamos nunha feira a nivel nacional en Pamplona, nunha feira referente no sector da biotecnoloxía, e participamos baixo unha marca e unha delegación Galicia Bio. Que significaba durante os días da feira a marca Galicia Bio? Bueno, que durante esos días ti podías encontrarte na feira con diferentes entidades, as 3 universidades galegas, a administración pública con apoios ás empresas e con empresas da propia asociación Bioga,
todas as entidades promocionaban as capacidades que podíamos ofertar desde Galicia a outras entidades. Entonces, bueno, os resultados sempre son máis positivos, sempre que se colabora de maneira agrupada. Seguramente, se fósemos de maneira individual, Bioga solamente coas súas empresas, a universidade solamente cos seus investigadores, non tendríamos ese potencial de visibilidade. Entonces, todas esas accións internacionales tamén de maneira conxunta, pois as potenciamos desde a asociación para ter ese maior impacto e maior visibilidade fora de Galicia. E, por último, tamén é importante que conecta todas estas 5 áreas de actuación que temos na asociación e cos axentes que estamos hoxe aquí sentados, é esa interlocución que ofrecemos desde a asociación. Moitas veces nos describen como conectores, facilitadores. Un pouco que facemos desde o clúster é recoller as necesidades que teñen as nosas empresas, sea en instalacións, sea en I+D, sea en liñas de investigación, e o trasladamos. O trasladamos sea a administración pública, o trasladamos sea ao Concello, o trasladamos sea ás universidades. En plan, as nosas empresas necesitan ou que demandan, que necesitan, que demandan. Pois nós facemos esa labor de recoller todas as peticións e necesidades das nosas empresas e buscar solucións, buscar proxectos, buscar financiación de maneira conxunta con todos estos axentes. A nivel para o público que nos estades vendo, dende Bioga, temos unha plataforma web actualizada no día a día, temos un montón de actividades abertas ao público, tanto emprendedor e incluso tamén estudiante. Desde que eres un estudiante hasta unha empresa de gran magnitude, ofrecemos servicios personalizados. Entón, non nos importa quen veña a Bioga, porque sabemos que cada entidade que ven a nós, sea dende unha gran empresa a un investigador, pode necesitar axuda, obviamente de diferente maneira, pero sí que desde a asociación podemos ofrecer solucións en ese sentido. Entón, vos invitamos a todos a que esteades o día na web de Bioga, nas nosas redes sociais, porque no día a día ofrecemos un montón de actividades e información aberta ao público, non solamente aos socios, pero que podedes coñecer de primeira man e poder interactuar e informarvos acerca do sector. Tamén, xa por último, recalcar a maiores da empresa como ecosistema. Levo casi 9 anos no sector e comentaba antes que o sector non se parece en nada a fai 9 anos o que é hoxe en día. Tanto as capacidades que hai no sector da biotecnoloxía como as ferramentas das que dispoñemos para poder poñer en marcha novas iniciativas son totalmente abismales. Creciu un montón o sector. Si é verdad que houve unha aposta tamén por parte de todo o ecosistema a través da Xunta de Galicia dun apoio a través dunha estrategia do sector. Somos, creo que, a nivel de España, o sector biotecnolóxico que ten unha estrategia propia de definición e de consolidación e que é unha estrategia que nos permite marcarnos unha folla de ruta, definir entre todos que pode aportar unha rexión como Galicia, que necesidades temos na rexión e como podemos traballar nun marco temporal, sean 3, 5 anos, de maneira conxunta para potenciar máis a biorrexión desde Galicia. Entón, o crecemento do sector foi moi alto, entón tamén transmitirvos esas capacidades, esas ferramentas e ese entorno no cal quen queira desenrolarse no ámbito das ciencias da vida, pois hai moitas oportunidades e capacidades en ese sentido. Vale. Moitas gracias, José Luis. Moitas gracias, Carmen. Podemos abrir un turno de preguntas. Temos aquí un micrófono de man. Temos aquí parte das alumnas que fixeron este campus de emprendemento previo á feira. Son alumnas da Universidade de Santiago e que, probablemente elas e moitas outras persoas non coñezan ou non coñezamos ben todo isto que estamos aquí expoñendo, que era unha das finalidades da feira, era tamén dar a coñecer a comunidade universitaria e a cidadanía o que dentro desta cidade, desta universidade ocorre, que a veces damos por suposto que estes temas de transferencia, de investigación e incluso de docencia son de sobra coñecidos e non son tanto, e creo que hai que achegalos máis e desta estupenda forma, con estas historias que nos contou Carmen desde a reindustrialización de Compostela e o seu interés polo biopolo, por a bioincubadora, ou José Luis, que nos falou desa historia tamén da transferencia vinculada tamén á docencia e investigación, o LOL e todo este ecosistema. Non sei se tedes algunha pregunta.
que, bueno, agora ou tamén despois en algún momento de descanso. Eu gustaríame preguntarvos, para abrir un pouco, romper este tema, sin as áreas de coñecemento nas que está especializada a Universidade de Santiago, que é unha universidade, bueno, 5 veces centenaria, pero moi forte, como decía José Luis, hai un campus que se chama Campus Vida. Bueno, a Facultade de Medicina ten a súa importancia, farmacia, química, todas estas áreas do coñecemento influíron nesto que hoxe estamos aquí debatindo na mesa, que medrara tanto o eido da biotecnoloxía. E, por outro lado, son áreas do coñecemento profundamente feminizadas, onde as mulleres nos vemos máis chamadas a estudiar estas carreiras vinculadas cos coidados, ca vida. E que tamén notades que neste campo pois hai moitas máis mulleres liderando empresas, cousa que non ocorre noutros sectores máis tecnolóxicos, aínda que Bioincuba leva a parte tecnolóxica tamén na palabra. José Luis, Carmen, Loli. Eu creo que dixen antes na miña intervención que o proxecto nace da necesidade do territorio, non? E nace da necesidade, pero tamén nace da experiencia do territorio. Entonces, sí que creo que o potencial de investigación que tiña a universidade era moi alto neste ámbito e que quedaba moito coñecemento por transferir, non? Que hubo un proceso de aceleración, como comentaba Loli, nos últimos anos, é obvio, e penso que ten moito que ver co feito de pôr o foco en aliñar actores e aliñar recursos nunha mesma dirección. Eso incide no concepto que contaba José Luis, que era tan importante en Boston, non, para acelerar procedementos. Entón, os procedementos aceleráronse porque hai moitas institucións metendo recursos e metendo esforzos nese ámbito. Con respecto ao tema do sesgo de xénero nestas profesións, hai de todo. Efectivamente, si podes asociar a biotecnoloxía con profesións tradicionalmente moi feminizadas, pero é verdade que o ámbito é tan amplio que sí que xa hai unha parte de TIC, o mellor onde eso xa non está ocurrindo tanto, ou unha parte de tecnoloxías médicas na que eso non está ocurrindo tanto, e despois tamén quitar un pouco o estigma da biotecnoloxía das carreiras de ciencias, porque as carreiras de ciencias sociais, que despois hai unha mesa dedicada a eso, tamén aportan moito en temas de biotecnoloxía. Porque un proxecto de biotecnoloxía, por exemplo, pode ser estudiar o porqué, que hai proxectos de investigación na universidade ahora mesmo que están traballando con eso, como nos comportamos as persoas con respecto ás pautas de adhesión a unha medicación que condicionan completamente a eficacia desa medicación. E iso ten unha parte que se fai a través dunha aplicación tecnolóxica, ten unha parte que se fai a través do estudio do impacto da medicación sobre o organismo e ten unha parte que é puramente psicología e comportamento social. Entonces, que tendemos ás veces a sectorizar demasiado cando realmente os proxectos máis exitosos suelen ter hibridados áreas de coñecemento diferentes e tamén equipos de xestión, como apuntaba Loli, con perfiles moi diferentes. Sí, estou completamente de acordo con o que acaba de comentar Carmen, e quizá por engadir algo e reforzar tamén un dos seus argumentos. Estou de acordo en que moitas veces non se visibiliza tanto o impacto das ciencias sociales e humanidades nos procesos de transferencia, probablemente polo seu orixen. Vos decía ao principio que cando nos nacimos como oficina nos chamábamos Centro de Transferencia de Tecnoloxía. Hoxe, en xeral, as oficinas que nos dedicamos a isto nos gusta falar máis de transferencia de coñecemento, e ese coñecemento tamén está en outras áreas. E, por outra parte, vinculando un pouco o que decía Carmen, co que apuntaba Loli fai un momento, me parece que neste ámbito da biotecnoloxía non só ten aplicación en todos os sectores económicos, sino que todos os campos do coñecemento teñen capacidade de facer aportacións. A parte desto que estaba apuntando Carmen, pois se me ocurre que tamén hai implicacións legais ou éticas de algúns procesos biotecnolóxicos, que tamén pode haber achegas de outros campos de investigación no ámbito da legislación. Ou tamén, volvendo máis ao tema que apuntaba Loli, pois todas as aplicacións que pode ter a biotecnoloxía
en sectores tradicionais e que moitas veces non somos conscientes porque son xa, digamos, procesos tan vividos desde sempre que non somos conscientes de que un obradoiro de panadería ten procesos biotecnolóxicos ou unha adega de viño ten procesos tamén de fermentación que incluyen a biotecnoloxía. Sí, bueno, complementar co que xa comentastes, que exactamente a biotecnoloxía o que nos permite en Galicia aproveitar moitos recursos naturais e tamén ten infinidade de aplicacións. Tamén que é un círculo cerrado, non? Ao final, se temos unhas boas tecnoloxías, un bo coñecemento, vai a desencadear maior atracción de financiación, atraer capital, atraer maior talento hacia Galicia, atraer outras empresas, atraer outras capacidades e, ao final, é un núcleo que vai medrando, non? E se vai autoalimentando. Entón, nese sentido, sí que ter unha boa base nos permite medrar en esa liña. En canto ás capacidades das investigadoras, no caso da asociación, todos os anos facemos un informe bio no cal se aparece reflexado o impacto do emprego e a división entre homes e mulleres, e, sí, aí sí que nese sentido, no noso sector, no noso caso, está moi igualado. Temos referentes femeninas en xestión de equipos, en xestión de iniciativas, e que comentar que temos a presidenta de Bioga ao pé do cañón en ese sentido. Entón, intentamos tamén, a través desta estrategia que comentábamos e destas liñas de acción, tamén seguir fomentando e igualando a labor tanto das mulleres e dos homes. Moitas gracias. Non sei se hai algunha pregunta. Convidarvos a visitar o claustro de Fonseca, porque moitas das empresas que aí teñen expostos os seus servicios e os seus produtos son do campo da biotecnoloxía e recollen todas estas reflexións que nos acompañaron con Carmen Casado, con José Luis Villaverde e con Loli. Xa nos deixan o campo aberto, a porta entreaberta para a seguinte mesa, porque xa se fala aquí das ciencias sociais, das humanidades, de romper esas dicotomías que a veces separamos tanto, como ben decía Carme, e que ao mellor temos que xuntalas máis e seguir con estas reflexións que o emprendemento e a transferencia é de todos os campos. Moitísimas gracias. E, se vos parece ben, daremos un aplauso ás 3 intervencións magníficas que fixeron aquí neste Salón Noble. Moi amables. Moitas gracias. E agora toca cambio de mesa. Seguimos ca mesa Emprendemento Universitario en Compostela. Agora falaremos de humanidades, de ciencias sociais, de ciencias xurídicas, do eido cultural e do eido artístico. E para iso temos xa na sala a Mercedes Vázquez Bartomeo e Pilar Rodríguez Suárez, promotoras de Historia. Están aí dicindo cal das dúas sube, como se queren subir as dúas, porque esta mesa é unha mesa así grande e creo que podemos entrar perfectamente. Isabel Pernas, de Creativas Galegas, que seguro que xa coñecedes porque tamén está ao frente da decoración e, de distintos momentos da feira. Cris Mosteiro, de Abeluria, que tamén ten a seu stand, a súa caseta exposta aquí no claustro de Fonseca. O compañeiro da USC, Pedro San Pedro Magán, da área de cultura da USC, que nos vai amosar tamén, como desde a área de cultura tamén hai vinculación con emprendemento artístico e cultural. Benvidas. Gracias, José Luis. Hasta luego. Estamos. Moitas gracias. E, decirlle ás alumnas, principalmente, e ao público, que se tedes algunha pregunta, que non dubidedes en facela. Este tamén era un formato faladoiro que, claro, que dada a dimensión do Salón Noble, se perde un pouco esa cercanía co público, verdad? Que se estivéramos aí no medio, que non é un espacio maravilloso, pero non é fácil para, e incluso, impresiona un pouco. Se lles parece ben as compañeras, empezamos con Pablo San Pedro Magán, responsable da área de Cultura da Universidade de Santiago de Compostela. Seguro que nos sorprende que teñamos aquí a área de Cultura, xa que estamos falando de emprendemento.
ou non tanto, verdad, Pablo? Porque seguro que da vosa longa actividade pois tedes recorrido suficiente para ter visto como moitas das iniciativas que se acercaron e que se dinamizaron desde a área de cultura serviron despois para a creación de empresas. Despois pode falar Isabel Pernas, que Isabel, pois, de Creativas Galegas, están aquí cerca, ben cerquiña, Caldeirería, vamos dicir ben a Rúa da Caldeirería, é un espacio que as alumnas coñecen porque estuveron onte ali, tamén dedicado á creatividade, ao arte e ao emprendemento, como non. Tamén lle pasa o mesmo a Cris Mosteiro de Abeluria, o tema das cooperativas, da economía social, bueno, pois tamén moita vinculación coa Universidade de Santiago de Compostela. E, bueno, xa para empezar, pois empezamos con Pirusa, pareceche, para que nos contes, porque Pirusa sí que ven desde cerca, está aquí na Praciña de Fonseca, ten aquí a empresa, e aparte sale da Facultade de Historia. É dicir, que eu creo que xa hai alumnas interesadas no que facedes ti e máis Mercedes, porque é unha das primeiras empresas de base tecnolóxica, do que acaba de falar ahora principalmente José Luis Villaverde, que se crearon na Universidade de Santiago de Compostela, unha empresa de base científica, que, bueno, pois de dúas socias promotoras que, se te parece, Pirusa, pois nos contas a que vos dedicades e que facedes aquí na Praciña de Fonseca desde as vosas oficinas. Hola, buenas tardes. Como bien dijo Eva, somos una de las primeras empresas que se crearon hace ya 17 años, cuando empezó Uninova, Woman Emprende. No existía Woman Emprende aún, ¿no? No. No. Existía Eva, pero No, sí, pero no. Ya hace mucho tiempo. Bueno, y decidimos crear De Historia, que efectivamente es una empresa de base tecnológica, pero en la que pretendíamos aplicar el conocimiento histórico y como una herramienta como un producto para vender, es decir, como una herramienta de dinamización de cualquier producto o lo que la gente demandase de la historia. Es decir, aplicar la investigación histórica como un producto. Y así empezamos. Han sido 17 años, bueno, han sido 17 años intensos y, como decíamos, es una empresa que aplica el conocimiento histórico, pero también una base tecnológica fuerte. Cuando nos creamos, de hecho, una de las primeras ayudas que pedimos fue la de base tecnológica de la Xunta, que nos la negaron, porque era una empresa de humanidades. ¿Y qué hacíamos una empresa de humanidades pidiendo una subvención de base tecnológica? Bueno, pues no hubo manera. Ahora sí que se entiende que en la historia y en las humanidades se aplican procesos tecnológicos, es decir, es muy necesaria la tecnología, las bases de datos, Internet y todo el mundo de las ciencias de la información, pero en ese momento pues, no concebían que una empresa de historia, una empresa de humanidades, fuese de base tecnológica. Y además también, cuando registramos la empresa, se nos reconoció como una empresa de I+D+I. En nuestro CENA, en nuestro código de empresa, somos una empresa de investigación, desarrollo e innovación. Es decir, aplicamos la historia para crear nuevos productos o nuevas cosas. ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos de historia? Bueno, pues de todo. Las ideas que teníamos al principio, en que podíamos haber trabajado, bueno, la realidad fue otra y descubrimos nuevos campos de trabajo que resultaron ser más interesantes de lo que nosotras pensábamos. Nos hemos dedicado, por ejemplo, muchísimo a historia de la alimentación. Cuando un producto necesita una denominación de origen o una indicación geográfica protegida, la Unión Europea siempre exige un estudio histórico un poco amplio, con una serie de características especiales, pero es basado en un estudio histórico para presentar ese producto. Nosotros empezamos haciendo la tarta de Santiago y a partir de ahí hemos seguido, pues hemos hecho aguardiente, boivaca, hemos trabajado en varios productos para la petición de denominación de origen.
Decir que la tarta de Santiago llegó a nosotros después de que gente les hubiese dicho a la Asociación de Reposteros que era imposible hacer la historia de la tarta de Santiago, que eso no tenía recorrido. Bueno, la tarta por lo menos, está documentada desde el siglo XVI, bizcocho de almendra, para que lo sepáis. Lo dejo ahí. Dato. Ainda que non hai almendra por aquí. ¿Qué? Por aquí non hai almendra. No, pero se importaba. Por eso era una cosa de prestigio. ¿Es como comer percebes ahora? Pues antes la tarta de Santiago. Lo mismo. Por ejemplo, la historia de la alimentación era un campo que no pensábamos dedicarnos. Otro campo que tampoco nos llamó al principio, ni teníamos idea de que fuera a resultar una línea de trabajo tan productiva, y que de hecho hay empresas que se dedican, hay historiadores y que son compañeros nuestros que solo se dedican a eso, que es la investigación y los peritajes en montes comunales para pleitos. Somos peritas y hacemos peritajes sobre todo para buscar marcos, lindes. En Galicia los marcos se mueven, tienen así unos movimientos para arriba, para abajo, te anchean. Y es un campo de investigación en el que además nos ha permitido colaborar con otro tipo de científicas, es decir, colaboramos de hecho con ingenieras forestales, ingenieras agrícolas, con licenciados en Derecho, con arqueólogos, es decir, formamos un equipo en el que todos tenemos que aportar nuestros conocimientos y construir una historia del monte. Y esos son trabajos, realmente son trabajos que llevan su tiempo, son trabajos liosos, pero sí que aportan un gran conocimiento y aportan a las comunidades que nos contratan, sobre todo también el reconocimiento de una historia que viene de lejos. Es decir, nosotros hemos encontrado documentos de montes desde 1350. Es decir, se puede documentar los lindes de un monte a lo mejor desde esa época. ¿Qué más hacemos? Es que, bueno, hemos hecho una serie de televisión sobre genealogía, también hacemos genealogía, es decir, hacemos desde lo básico que puede hacer un historiador hasta cualquier cosa o lo que necesite el cliente basado en historia. Es decir, necesitas una investigación histórica para poner en marcha una casa de turismo rural y quieres la historia de la casa, hacemos la historia de la casa. En este sentido, por ejemplo, hemos hecho la historia de la Casa Grande de Xanceda, la de los yogures, que tiene una historia muy bonita y están ahora a ver si... Pero bueno, la construyó un notario y siempre se dedicó a las vacas. Siempre, cosa que los actuales propietarios no sabían, pero sí. Siempre fue una explotación en donde hubo vacas. Entonces, bueno, cualquier cosa, la historia en este sentido da valor a los productos o a un producto que ya tienes, nuestra investigación le añade a un valor que antes no tenía. Y bueno, a eso nos dedicamos, a cualquier cosa que tenga que ver con la historia, nosotros la hacemos. Y despois ya, si queréis preguntar, me preguntáis. Claro. Yo creo que ya estou vendo por aí xente interesada. Investigación histórica baixo demanda, que é o que pon... Efectivamente, eso es lo que hacemos. Tú pide y nosotros te damos. Claro, historia de percebes, molinos, todo... Lo que quieras. Hemos hecho percebes, vacas, molinos, xanceda, yogures, aguardiente, tartas, ternera, pan, requeixo, lo que queráis. Pero, bueno, o tema de pericia judicial seguro que asentou a empresa... Tardó en llegar los peritajes, porque en ese campo ya había gente trabajando. Es un campo difícil, además, meterse. Tienes que conocer a un abogado. Bueno, cuesta mucho hacerse un nombre también en el campo de los montes comunales y de este tipo de peritajes. Pero una vez que te metes y que entras, es apasionante. El momento más desagradable para mí de todo ese trabajo es a la hora de presentar el trabajo en el juicio, porque te dan hasta en el carnet de identidad como no lo lleves bien preparado. A mí no me han dado nunca. También
Es decir, yo voy ahí con todo, es que hay que ir con todo, claro. Nosotros partimos de que somos rigurosas y somos científicas. Y cuando uno va con este tipo de proyectos, va con la objetividad y el rigor de la ciencia. No vale, es que yo creo que el marco está... No, de por intuición. No. Es decir, yo voy y digo, el marco está aquí porque lo dicen este y este documento, y el arqueólogo tal, y la fotografía aérea del año 50. Es decir, ante todo no hay que perder que somos científicas. Es decir, y aplicamos la ciencia histórica a generar nuevo conocimiento y aplicarlo en lo que nos pide el cliente. Y ahora ya sigo. Y ahora seguimos con Cristina. Digo, por seguir así a línea, Cristina Mosteiro, de Abeluria, que aparte, como por a mañá víamos a máscara, pois é unha abeluria. É unha abeluria, sí. Pero vais de ter que explicar ao público que é unha abeluria, que o mellor está latote ou algo así, coñeceno máis. Exacto. E a que vos adicades desde a economía social? Moi ben, pois boas tardes a todas. Bueno, moitas grazas polo convite, participar nesta mesa tamén rodeada. A verdade é que normalmente eu estou ao outro lado da mesa, dedicámonos á comunicación e á asesoría de empresas, ora vos conto máis, pero normalmente estou aí, non? Escribindo no Twitter, escribindo no Instagram, acabando notas de prensa, así que estar deste lado para min é novo e a verdade é que me fai ilusión estar hoxe aquí. Conto-vos un pouquiño que é a Abeluria. A Abeluria somos unha cooperativa de traballo daqui de Santiago, está formada por 4 socias, Rebeca, Ana, Alex e máis eu, e empezou pois no brau de 2018. Por eso levamos aquí unha Abeluria que depende da zona que sexades pois Estalote, San Xoáns, bueno, isto que explotamos, non, cando empeza o brau. Así que, bueno, como naceu aí en vísperas de verán, pois dixemos, pois veña, como imaxe para identificarnos. Tamén, de feito, se colledes a Abeluria, vedes que no capuchón hai como unhas pequenos puntiños, non? Que forman unha especie de rede. Nós somos unha cooperativa, entón a cooperativa pertenece á economía social, que é unha forma diferente de facer empresa. En que se diferenza? Bueno, pois diferenzas en que os valores da cooperación, en que as persoas que forman parte desas entidades pois tomamos as decisións en conxunto, aplícanse valores feministas, de cuidados, de flexibilidade. Dicimos, por así dicilo, que é unha empresa viva, non? Mantemos as persoas no centro e as decisións tómanse alrededor das persoas. Priorizas iso sobre o capital ou sobre outro tipo de intereses. Dedicámonos a 4 grandes áreas. Unha é a consultoría empresarial, desde a consultoría empresarial que levan principalmente os meus compañeiros Alex e Ana, o que fan é acompañar proxectos que están nacendo e que se poden constituir como cooperativa ou con outra fórmula empresarial, sempre moi ligada á economía social. E tamén proxectos que están en marcha, que en algún momento da súa vida necesitan darlle un xiro, reorientar eses negocios. Logo temos a consultoría de comunicación, que xestionamos Rebeca máis eu, que somos de formación xornalistas, e aí levamos a comunicación das entidades, é dicir, desde o punto de partida de como crear esa marca, non? Como crear esa mensaxe alrededor, identificarnos, explicarnos as demais, porque se non podemos facer grandes cousas, pero se non sabemos explicalas e chegar ás demais persoas, pois vaise quedar en nós, ou ao mellor nese sector moi reducido. Entón, desde plans de comunicación interna, externas, campañas de comunicación, notas de prensa, redes sociais, que hoxe en día, calquera entidade, sexa máis pequena ou máis grande, ou un proxecto necesita desa comunicación. E logo temos o que sería a parte de investigación, facemos investigación social e sobre economía social. En que consiste? Pois levamos a cabo análises socioeconómicos, tamén estudos de contexto. Como exemplo, o ano pasado fixemos un estudo para a Cegasal, que é a asociación que reúne os centros especiais de emprego aquí en Galicia, pois para analizar como
en que momento estaban eses centros especiais de emprego, que características tiñan e que necesidades tiñan tamén. E logo, a outra pata, a cuarta pata do noso traballo, é a formación. É dicir, todos os coñecementos que temos dentro da área de emprendemento, de economía social, de cooperativismo e de comunicación, pois poñémola a disposición das demais persoas para que poidan adquirir eses coñecementos e aplicalos no seu día a día. Neste apartado de formación, de feito, pois estamos esta semana lanzando un programa de emprendemento que ben moi ben ha caído para esta feira de emprendedoras. É o programa Olimpe Emprende, que é un programa que poñemos en marcha xunto a outras dúas cooperativas, que é Tandem Social, unha cooperativa catalá, e Guazo, que é unha cooperativa extremeña. No mundo do cooperativismo e da economía social, pois sempre defendemos que uníndonos sempre somos máis fortes, e o intercambio de coñecementos e de experiencias pois fai que as cousas vayan mellor, sexan máis fáciles e nos podamos nutrir todas. Este programa formativo é a segunda edición. Estamos ca primeira, que empezou tamén no verán e rematará agora a finais de novembro, e está pensado para mulleres aquí en Galicia que queiran levar a cabo o seu proxecto. Pode ser que teñan unha idea, digamos, inicial, que precisen madurala, que xa, depende en que momento este ese proxecto, pero digamos que non está constituído. Entón, é un programa formativo que se poñerá en marcha de febreiro a xuño, hai de prazo para inscribirse hasta finais de... Perdón, empezarase a poñer en marcha de febreiro a xuño, sí, dixeron ben, e hai de prazo para inscribirse hasta finais deste mes de decembro. Combínase tanto a formación, que vai haber unha parte que vai ser presencial, pequena, pero, xa que podemos volver un pouquiño á normalidade, pois creemos que sempre é bo vernos as caras, e o espazo que se crea non é o mesmo aquí que a través dun Zoom, digamos. E despois, outra parte sí que será a teleformación e acompañamentos, tanto individuais como colectivos, e un apartado de networking, porque creemos que todas esas emprendedoras é ben que nos nutramos entre todas e tamén coñezamos proxectos que xa están postos en marcha dentro do noso sector e que nos poidan inspirar e que teñamos ese contacto directo de teño esta dúbida, como foi a experiencia real no mundo do emprendemento. E iso é un pouquiño o que facemos dende a Veluria, poñer toda a nosa capacidade a traballar polo cooperativismo, pola economía social. Por iso nos gusta dicir que somos unha identidade da economía social pola economía social. Creemos que outra forma de facer empresa e de crear vida, ao final, pois é posible. E así sería un pouquiño resumido o que facemos. Tedes moita vinculación coa investigación. Exactamente, temos moita vinculación. De feito, Ana, que é compañera da Veluria, é investigadora, forma parte do Centro de Estudos Cooperativos da Universidade de Santiago, que a veces me confunda aí co nome. Ela, de feito, está facendo a súa tese sobre cooperativismo e mulleres, porque no mundo do emprendemento femenino, das mulleres e femenino, é certo que no eido da economía social e no cooperativismo se ve que hai que é máis fácil que lideremos proxectos dentro desta área. Por que? Porque ao final os valores que ten a economía social, que é un valor de poñer no centro as persoas, de dar prioridade aos coidados, de outra forma de ver a empresa, pois as mulleres moitas veces iso pola nosa socialización e porque moitas veces somos quen tamén levamos o peso dos coidados, para iso é moi importante este tipo de fórmulas. Pero despois desta crise económica, sanitaria, da que vemos, parece que os coidados, poñer a centro as persoas, é o máis importante, non? Sí, ao final creemos que sí, que sin cuidados non hai nada, que non hai vida. Que podemos crear, obviamente, unha empresa de fórmula cooperativa, unha sociedade laboral, con todos eses valores, son fórmulas viables económicamente. É dicir, que o coidado non é incompatible coa
viabilidade económica. E iso é moi importante tamén poñelo en riba da mesa, non? Ao final, todo se pode levar a cabo, todo se pode artellar. E incluso pode ser beneficioso na conta de resultados das empresas. Sí, por exemplo, se vemos como foi o impacto da crise de 2007, incluso a COVID, non fai falta ir tan lonxe, vemos que as entidades de economía social resistimos mellor, porque ao final, se as persoas é o que prioriza, ti a hora de reducir non traballadores ou traballadoras, ou coller e poder recortar algún salario, en fin, vai ser o último que vas ir por eso, non vas priorizar que se manteñan os postos de traballo, que se manteñan as condicións e buscar outras fórmulas para poder facer fronte. En el campo de la cultura fueron las que mejor resistieron la crisis del 2008. Fueron las que mejor resistieron. Parece de sentido común que un lugar onde hai un bon lugar de traballo, non? É que as persoas forman parte, se sinten cómplices dese traballo, pois funcionaría mellor que cando estás baixo unha presión dun modelo máis piramidal, non tan colaborativo, non? Prima siempre el bien común por encima del beneficio. Entonces, es lo que dice ella. Siempre va a primar el que la empresa vaya adelante y que todos sigamos remando hacia adelante y que no se queda nadie detrás. Pues bueno, a mí se me olvidó decir que también somos economía social, no somos cooperativa, nosotros somos una sociedad laboral, que es una cosa diferente, después ya hablamos. Bueno, pero estamos ahí. Sí, pero bueno, cuando terminemos, ya hablaremos. Creo que encaixa perfectamente isto da cooperación e da colaboración e de facer equipo e poñer as persoas no centro co modelo de creativas galegas, verdad, Isabel Pernas? Como nacestedes, a que vos dedicades, quenes sodes? Quenes estades detrás, aparte de facer esta preciosa decoración da feira? Bueno, pois o meu nome é Isabel, ante todo, moitísimas gracias polo convite para poder estar aquí hoxe presentando Creativas Galegas. Eu, ao contrario de Cristina, non me fai moita ilusión estar aquí detrás porque me impón bastante e, sobre todo, nun salón así. Salín un pouco da miña zona de confort. Pero teño que decir que, ao mesmo tempo, faime moita ilusión este encontro, é moi especial para min, porque fai 2 días, nada máis, que son moi xoven. Eu era alumna universitaria, perdida, porque, bueno, eu estaba estudiando, os exámenes era relativamente fácil sacalos, era posible, íbame licenciar en Biología Molecular, e, de feito, licenciéme en Biología Molecular, pero estaba vendo o futuro laboral, estaba o vendo un pouco negro, e cando cheguei a él vino negro. E cando empecé a falar de emprendemento, de como diferenciarme no meu traballo, que necesitaba aportar para que unha empresa me entrevistara e se quedara comigo, algo así, o tipo de reflexións que eu facía e cando as plantexaba, o que pensaban era que estaba un pouco tola, e cando xa dixen que quería emprender no mundo cultural, o sea, o primeiro que se lle poñía na cara a persoa que yo decía era perroflauta, hippie, ponte a traballar e fai algo de proveito na vida. Entón, empezamos a emprender, o primeiro que empecé a escoitar foron modelos de Silicon Valley, modelos de Google, modelos de Apple, pero eu vivía en Galicia. Eu decía, está moi ben, pero eu vivo en Galicia. E aquí como funciona? E o máis cercano que tiña era Zara. Digo, xa, pero un modelo máis real? Entón, a verdade é que me faltou ter ese modelo que me dera como certa confianza para que eu, cando me enfrentaba a ese entorno meu do cal saía da súa zona de confort, entón rexeitaba que eu seguira loitando pola miña ilusión, necesitaba ese modelo que me dera confianza de que é posible, que se pode conseguir, que non é necesario vivir en Silicon Valley para ter un proxecto, e un proxecto cultural é posible. Vale. Entón, a verdade é que se hoxe me apetece estar aquí e me fai ilusión para eso, para ser un caso real, un caso cercano de que apenas con recursos, ao final conseguín o meu obxectivo é conseguín ter un proxecto emprendedor que me ilusiona, que está funcionando, que é viable.
Un proxecto que é unha cooperativa sen ánimo de lucro, un modelo de economía social, como estábamos falando, e como dicíades que no ámbito da cultura ao final son a fórmula máis axeitada, porque é un sector moi vapuleado, é un sector complicado, e as fórmulas de economía social a verdade é que axudan moito. O meu proxecto é Creativas Galegas. Sandra, Bea e eu a finales do 2019 empezamos a desenrolalo. E a nosa idea estaba fundamentada nas necesidades que nos tiñamos. Tiñamos cada unha de nós os nosos propios proxectos creativos, un taller artesanal, outra era diseñadora de interiores e outros éramos ilustradores, tiñamos os nosos propios produtos no mercado, queríamos chegar ao noso cliente, éramos pequenas, era complicado. Queríamos negociar con proveedores, non tiñamos poder de negociación, éramos pequenas, chegábamos a unha imprenta e o primeiro que nos decían era sí, e eu vou parar de imprimir traballo, o sea, vou parar unha empresa grande para facer as túas mingurrias de traballo cando eu me dedico a grandes formatos de impresión para grandes empresas. Entón, sentías que non te escoitaban, sentías que non tiñas poder de negociación ningún, sentías que cada vez que tiñas que facer un envío o primeiro que escoitabas era Dios mío, como vou comprar, o sea, como vou vender eu nada se para facerlo chegar ao meu cliente é máis caro un envío que o propio produto. Empezábamos a intentar buscar un lugar para alugar e ter a nosa propia tenda física para mostrar os nosos produtos e eran inasumibles os alugueres. É dicir, tiñamos unha serie de necesidades, unha serie de barreiras que de xeito individual non competíamos no mercado, non éramos ninguén e non tiñamos posibilidades de sobrevivir. Entón, aí foi cando nos as tres e outras marcas empezamos a dicir que tiñamos que xuntarnos, formar un colectivo e traballar baixo unha única entidade, baixo unha única imaxe, unha unidade que é o colectivo Creativas Galegas. Vale, entón, Creativas Galegas é esa marca paraugas que reúne a creativos, a persoas creativas, persoas artesás, artistas das artes escénicas, pequenos produtores selectos, é dicir, pequenas marcas e persoas do eido cultural, do eido creativo, do eido da artesanía de Galicia, que nos xuntamos para ter precisamente eso, un poder de negociación, sumar forzas. En vez de ser moitos pequeniños intentando pelear cada un polo seu lado, pelear xuntos co mesmo obxectivo. Entón, esa suma de forzas, ao final, a suma de pequeniños, fai que sexamos unha unidade máis grande e que teñamos un pouquiño máis de forza. A hora de negociar con un transportista, pois non é o mesmo decir que son unha persoa onde somos 3 socios que decir que a día de hoxe somos 220 marcas dentro do colectivo. Non sona igual, xa nos escoitan, xa nos fan caso, xa se sentan connosco e, aparte, somos unha demostración que no ámbito cultural as empresas tamén poden ser rentables, as empresas poden ser viables, as empresas poden ser profesionales, e que seamos unha entidade de economía social e sen ánimo de lucro non significa que non seamos viables, que non teñamos os nosos soldos, que non poidamos vivir deso e que non teñamos proxectos reales, asentados e profesionales. Vale. A finales do 2019 empezábamos ca idea, a finales do 2020 conformamos a forma xurídica de cooperativa sen ánimo de lucro e o día 5 de decembro de 2020 tuvemos o valor de abrir un espacio físico de venta con Santiago pechado a cal e canto para vender os nosos produtos de artesanía. Era un risco, pero o feito de ser unha forma de economía social fixo que fora un risco controlado. Por qué? Porque éramos 30 e algo marcas as que salíamos xuntas para un mismo espacio. Entón, o aluguer, o coste do aluguer, dividíamolo entre 30 marcas distintas. Non o soportaba unha sola marca, senón que entre 30 e pico. Entón, ti o que arriscabas era ese 30avo da túa parte. É dicir, era un risco moito máis controlado que se eu salgo de xeito individual.
Segundo, o feito de que cada un se dedique ao que mellor sabe facer, o sea, que no noso local podes encontrar desde mobles, desde lámparas, xoiería, ilustración, obras orixinais, reproduccións, roupa reciclada ou obxetos exclusivos feitos a partir de plásticos reciclados. O sea, unha variedade, unha heteroxeneidade de espacio que fai que o cliente, cando chega ali, ao ter esa variedade, teña máis motivación para ir. O sea, é un espacio que chama moito máis que si cando chega a unha tenda o único que encontra pois é roupa, ou o único que encontra é xoiería. Bueno, pois ali, aparte de que sempre estamos sorprendendo con marcas novas, con produtos novos, pois é outra motivación para que veña. Entón, estas fórmulas de economía social, a verdade é que é a forma que nos encontramos para poder sobrevivir, para poder sair adiante e conseguir un modelo de negocio que sea viable, que sea rentable e que funcione. Todo isto no ámbito cultural e artístico. No ámbito cultural. Bueno, e para dar paso xa, falando de cultura, enda que estamos aquí lexos, Pablo e o meu compañeiro aquí na Universidade de Santiago de Compostela, na área de cultura da OSC. De feito, seguro que é o que mellor conoce este Salón Noble de todas. Bueno, eu traballo aquí habitualmente. Exactamente. E de que está... A mí non me impresiona, porque estou arriba, abaixo, atrás e polos lados tamén. E que fai a área Non me gusta nada este salón, teño que dicilo, porque como espectador e as persoas que estades aí ides a acabar con tortícolis seguro. Claro, todo o rato ca cabeza. Sí, calquer acto que supere os 20-25 minutos, así, claro, porque está pensado para ser como unha especie de parlamento. Pero, bueno, Gracias. É efectista. Gracias por estar con nós. Contanos que fai a longa trayectoria da área de cultura do OSC, moi vinculada co emprendemento, como decía na presentación. Moi vinculado, sí. Bueno, o primeiro que quero dicir é que estou encantado de estar nesta mesa como único varón, porque, desgraciadamente, o habitual é todo o contrario, non? Entón, síntome moi ben de estar aquí. E, bueno, do que vos vou falar, que é unha área... Estamos noutra dimensión que acabades de falar vos, porque esta é unha área que está metida dentro dunha institución académica, non? Que é a Universidade de Santiago. E a área de cultura, que se creou hai 31 anos, antes había algo parecido, pero, digamos, con unha estructura e unhas iniciativas, digamos que sí, uns obxectivos concretos, empezou a funcionar desde ese momento. E, aparte de organizar actividades, que tamén, damos concertos, exposicións e tal, temos dúas líneas prioritarias, polo menos nós si lle damos esa prioridade, aínda que son menos visibles, que é a línea formativa e a línea de participar en unidades de produción, que forman, digamos, que unha especie de continuidade e que dá moitas veces un resultado para as persoas emprendedoras, uns spin-offs, que xa voan libres, verdad? Que saliron daqui, que se formaron aquí, tiveron as súas experiencias artísticas aquí e despois crean as súas propias propostas culturais e artísticas fora da universidade. E deso, ao longo dos 30 anos, hai bastantes casos, sobre todo no mundo da aula de teatro, moitos dos actores e das actrices que se ven na televisión de Galicia, que ahora están tendo incluso dimensión estatal e internacional nas series de Netflix, pasaron pola aula de teatro. Porque estudiaron aquí, estudiaron biología, estudiaron medicina, estudiaron económicas, pero estuveron na aula de teatro e formáronse nese eido aquí. E nas áreas formativas, o que procuramos, a través de distintos módulos, é unha formación normalmente en dúas etapas, unha de iniciación e outra de perfeccionamento, vamos a chamar así. Isto temos líneas en danza contemporánea, temos líneas en arte dramática, temos líneas na música orquestral, en no eido da fotografía. Formación, é dicir, cursos e módulos formativos. E despois temos unidades de produción onde a xente ou ben pasaron por esas líneas formativas primeiro ou
xa viñan formadas de fora, vamos a chamar así, poden participar nas unidades de produción, que son a Compañía Institucional de Teatro, o Coro Universitario, a Orquestra Sinfónica da Universidade, a Compañía de Danza Contemporánea, participan aí e participan durante o tempo que están na universidade. Poden estar solo un curso, poden estar moitos, 4 cursos, ou incluso 7 que están máis, que recunca despois de rematar as carreiras, que siguen aí. E destas unidades de produción e das líneas de formación, sobre todo no ámbito, como decía antes, do teatro e da danza contemporánea, salen por iniciativa propia e como actividades verdadeiramente emprendedoras, compañías independentes, que nos lle damos a cubillo a través de determinadas plataformas para os primeiros pasos, un encontro de teatro universitario, un encontro de danza, para que presenten as súas primeiras iniciativas e despois xa, digamos que veñen como compañías invitadas, volven a casa, pero para presentar o que fixeron xa pola súa conta, non? E nós damos moitísima importancia. De feito, nos momentos económicamente críticos en que nos recortaban drásticamente os fondos, sempre tivemos moi claro que era preferible deixar de programar concertos ou de facer ciclos non sei que, pero manter sempre as unidades de produción e as líneas de formación. Para nós estaba eso por encima de todo. E a pesar deses pesares, sempre mantivemos, non houve nunca interrupción. Porque, como institución formativa que é a universidade, pois o lógico que esas sean, digamos, que as liñas prioritarias. E o de organizar concertos tamén está bonito, pero antes hai que, digamos, que atender a esta vocación formativa e académica. Logo tamén temos, digamos que complementariamente, vamos a chamar así, participamos como unha unidade onde se fan prácticas externas nos graos de Historia de Arte, do Máster de Arte Contemporánea e de Historia. Entón, estas persoas que están facendo, fan aquí 3 meses de prácticas externas, cando están no grau, no 4º curso de grau, e no Máster de Arte Contemporánea. Entón, veñen a facer prácticas, pero realmente a traballar no práctico. Sobre todo os do Máster de Arte Contemporánea, da Facultade de Xeografía e Historia, participan na montaxe, desmontaxe, na programación e no comisariado das exposicións. Nos temos unha liña de exposicións, podedes visitar unha maravillosa exposición sobre a historia desta institución, e participan despois e adquiren, digamos que, unha experiencia que o máster non lle dá. O máster é moi teórico, pero eses 3 meses que pasan aquí aprenden na práctica moito máis de todo o que aprenderon na parte teórica. E os de Historia de Arte tamén participan, sobre todo, na preparación do museo virtual, que agora está na web da USC, que se pode visitar. Pois moitas das persoas que colaboraron para catalogar algunha das pezas e tal, pois eran os traballos de prácticas cando estaban con nós. E iso, todo, forma parte da vocación que ten esta universidade de preparar as persoas de forma integral. Non só preparalos durante 4 anos para sacar un grau, e despois facer un máster, senón que tamén adquiren o que se chaman as competencias transversais, que cada vez teñen máis importancia e que cada vez teñen máis valor a hora das multinacionales elixir a personal. Isto non é unha coña, isto é unha verdade que na miña familia teño 2 casos. Persoas que van con a carpeta chea dun currículum de 800.000 másteres, non sei cantos graus, non sei cantas titulacións, e outra persona con menos, pero que escollen a esta, por qué? Porque estuvo no grupo de teatro da universidade, ou porque sabe tocar un instrumento, estuvo nun cuarteto, ou porque estivo nunha asociación cultural. Por qué? Porque son elementos que as multinacionales saben que forman as persoas en traballo en equipo, en representación institucional, en responsabilidade social. Entón, bueno, son, ás veces, pasan desapercibidas, pero son líneas de traballo moi importantes dentro da propia universidade, como é o deporte, ou, digamos, todos estes servicios que forman parte da nosa vicerreitoría,
e que forman as persoas dunha maneira integral, aparte de adquirir coñecementos para sacar un grau ou para despois completar con un máster ou facer un doutoramento, que é moi importante, pero si tes tamén estas habilidades e que ademais ahora tamén se valoran, non? Currículum complementario, que se chama, con créditos, por facer, por participar nesto, xa teñen un recoñecemento académico tamén no expediente das persoas que o fan. Isto un pouco resumen do que... Moitas gracias, Pablo. Pola mañá, na mesa da mañá, creo que se falaban destes temas que moderou Carmen Casado, da empleabilidade e deste currículum tan completo que precisamos as persoas. E, bueno, e estas facetas de emprendemento que tamén son sorprendentes da área de cultura, seguro que descoñecidas, como esas pequenas, ou non tan pequenas xa Sí, spin-offs. por desgracia, é bastante descoñecido. Moitas veces, eu fago, todos os anos, participo do programa de formación de titores, que son persoas que están facendo o cuarto xa de grau ou de terceiro e que despois van ser titores dos que chegan en primeiro. Persoas que xa levan aquí 3 ou 4 anos e na miña intervención, que conto isto un pouco máis ampliado, dice, é a primeira vez que sé que na universidade hai un grupo de teatro, ou que hai unha orquesta. E non será porque non aparece na web todos os días, e nas pantallas das facultades sale a nosa programación, pero eso, a mí cada vez que me di isto, se me cae el alma dos pies, porque facemos un gran esforzo. A ver, por outro lado, todas estas líneas están cheas de xente, que non entran todos os que queren entrar, tamén é verdad, entón tampouco daría para moito máis, pero o descoñecemento moitas veces é por cuestión de, non sei, de falta de comunicación seguramente, algún error. Sí, Seguramente. E por falta de molestarte en buscar tamén. Claro, hai as dúas partes, non? Sí, eu penso que é dos partes. E falando de emprendedoras e de mulleres, a cuestión, a parte do ratio global home-muller que anda 60-40, dependendo dos anos e dos cursos, en cultura é moito máis a muller, moitísimo máis. En cultura, da área de cultura, me refiro, moitísimo máis. Na aula de teatro, as últimas producións da aula de teatro son todas mulleres, as actrices. E o pobre de Roberto Salgueiro dice, van a pensar que non pago papeles para homes, pero é que claro, o nivel é moito maior o das mulleres. No coro, o director do coro me chamou hai uns días que está desesperado, porque ten sopranos, ten contraltos e ten mezzo sopranos, pero non ten barítonos nin tenores. Claro. Si, E en danza, bueno, danza xa é un eido, por desgracia, non? Así, tradicionalmente, como que está decantado que as mulleres, cousa que non é verdad, porque nós tivemos e temos grandes bailaríns na compañía de danza contemporánea, pero tamén, e sobre todo as spin-offs, as compañías que salen, son chicas. E, bueno, na orquesta non, na orquesta está máis equilibrado. Hai un pouco máis de mulleres, pero está máis equilibrado. Pero a muller está moito máis presente, en xeral, e dunha maneira máis activa, máis participativa. Moi ben, Pablo. Bueno, despois de escoitar estas 4 maravillosas experiencias, tamén outra forma de ver a universidade, como ocurría na mesa anterior, aquelo da biotecnoloxía, da transferencia, eu penso que ahora sí que se abrirá un debate, non? E algunhas preguntas que penso que vi aí caras interesadas nas temáticas. Falouse aquí de investigación histórica baixo demanda. É sorprendente ver unha empresa de base tecnolóxica, unha empresa de base científica consolidada das primeiras da Universidade de Santiago. Ya decíamos hoy por la mañana, yo me considero la abuela de todas estas jornadas. Sí, pero yo creo, es que ya no recuerdo, es que... Fai tempo. Ya llovió mucho desde la primera vez que vinimos a una cosa, y siempre encantadas. Sí, Nada, sí. en cuanto Eva nos llama, allá vamos. Pero ainda sigue, como dice Pablo, sorprendendo cando contamos, por exemplo, nas facultades ou na Facultade de Historia, que se pode crear unha empresa de base científica, de base de coñecemento, e que pode pervivir no tempo e xerar un emprego de calidade e incluso un bon lugar de traballo. Sí, sí. Como falaba tamén a Beluria, non? De buscar, Cristina, bons lugares de traballo e que son rentables económica e financieiramente e que o modelo non só é o de Silicon Valley, como nos decía Isabel, que a min cando me contan a historia de Steve Jobs, pois o mellor pois tampouco me vexo moi reflexada
nela, e digo, pois eso, pois tampouco nos contan os fracasos que ocorren en Silicon Valley, que tamén son moitos. De feito, nos falan de empresas unicornio, que é un animal imaginario que realmente existe, e que se valorizan nun ano nun 1.000 millóns de dólares, e eso ocorre ás veces, pero non é a realidade. E a nosa realidade tamén é outra, e tamén se pode crear emprego. E, bueno, coñecer iniciativas como a área de cultura, que é realmente un departamento, un servicio gratuito da universidade moi forte, con unha longa trayectoria, e que saben moi ben no que están traballando, moi profesionalizada. E, bueno, que temos unha sorte na universidade de ter un servicio, exposicións, aulas de teatro, concertos. A verdade é que é un privilexio poder disfrutar desta calidade e que, bueno, moito do noso alumnado que se forme e despois incluso que profesionalmente, ainda que estudiara bioloxía, pois que se dedique a esta parte máis artística e que poda vivir dela. E penso que a importancia dese currículum complementario, integral, e que temos que, como eu vía xa a cara de Piruxa cando decía que non nos coñece un alumnado, pois ten a obligación o alumnado tamén de coñecer, cando se matricula nunha universidade, todo o que hai, ainda que eu tamén estou nese grupo de formación, e cando lle falamos, bueno, se a área de cultura non coñecen, imaginadevos a área de emprendemento, e xa non digamos a de emprendemento femenino. Pero aquí pasa, es decir, también es el emprendimiento y de la persona cuando llegas a la universidad. Es decir, tú llegas a estudiar lo que sea, y yo lo primero que hice fue a ver qué es esto de la Biblioteca Xeral, a ver qué dan, a ver si daban algo. Ya no me apunté a teatro ni cosas de esto, pero ya me apunté al área de deportes. Yo soy fan del área de deportes, que es la otra pata del área de cultura. Es decir, un poco también el desarrollo integral. Es decir, pues estoy en la universidad, hombre, no me voy a meter en la turna porque no... Porque xa non existe. No procede. Pero sí disfrutar de lo que es la vida universitaria. Eu, neste sentido, perdón, neste sentido quixera, bueno, comentar non é unha anécdota, un dato. Os alumnos e as alumnas de Erasmus saben moito máis do que hai na universidade que a xente de aquí. Os Erasmus aparecen os 2 días, están todas aí presentándose para ser actrices na aula de teatro. Non saben falar galego nin español, pero se presentan. Claro, non poden participar na montaxe, pero sí, despois van aos cursos e tal, e aprenden galego. En 3 meses aprenden galego. Mais ou menos, non como Otero Pedraio. Pero, que tal? E na orquestra tamén veñen a estar 4 meses e dicen, por favor, pode estar na orquestra 4 meses. E tal, e están. E presentaran enseguida. E saben todo o que hai. E veñen por ali, por a nosa oficina, preguntando as chicas, sobre todo, chicas porque son as que hai, chinas, que hai moitas, e que casi non se poden expresar en español, e que este baile contemporáneo é lo mismo que baile latino. Dice, no, porque para eles, a ver, eles son de outra cultura. Latino e contemporáneo para eles sonará que non é ballet, pero non saben diferenciar. Entón, explicas en que ven unha cousa e outra, e un ano pasado apuntouse a baile tradicional. Estaba encantada, había bailando muñeiras. Aprendeu a bailar a muñeira. Unha chica de China, sí, un chinés. Pero es que eso te da unos recursos, el saber música, teatro... Claro. Lo que decías antes, te da unos recursos para la vida que... Afrontas os problemas e buscas as solucións de outra maneira. Antes, non sei exactamente quen o comentou, Fuchestia, o tema de que a cultura é un ámbito no que é máis fácil salir das crises. A pesar de que é un dos sectores que generalmente máis sufren as crises. Sí, claro. Porque o primeiro dice, a cultura non é imprescindible. Non é imprescindible. Entón, se prescinde dela. Pero, sin embargo, é un sector resiliente. Está aí, aguanta, busca maneiras, busca salidas, busca recursos, e renuncias a ganar 40.000 euros por unha cousa, ganas 300, pero sigues adiante, sigues mantendo tal. Entón, neste sentido, eu creo que sí, que dá outra maneira de entender a resolución de problemas. Sí.
Eu estou E de totalmente de salir, acordo. E, de feito, acabamos de pasar un confinamento Sí, sí. e todo o mundo recurriu á cultura para, psicolóxicamente, Sí, sí, manterse amueblado as absolutamente, cabezas. sí, sí. Está moi ben as profesións tradicionais de éxito, pero a cultura foi o que nos salvou nestes momentos que estivemos encerrados. Sen embargo, eu non son tan maior, e cando na miña casa ou nos meus amigos, persoas de 30 anos que lle decía que emprendía no mundo cultural, que nos dedicábamos ao mundo da ilustración, a artesanía, o primeiro que che din, efectivamente, e por que non estudia, o sea, por que non te buscas un traballo de verdad? E dis, pero isto é un traballo de verdad? Non, búscate un traballo de verdad, tío, que queres vivir de moca. E cando ti fas unha carreira universitaria, no momento que te planteas unha carreira así máis de filosofía ou algo de creatividade ou algo relacionado coa cultura, o primeiro que che din, pero eso ten salidas? É o primeiro que che planteas, é un abogado, é un médico, é un notario, opositas, saca plaza. Parece que esas son as tres alternativas, entón é que a cultura bárrenola é o teu hobby para os ratos libres e bárrena da túa mente como unha opción laboral rentable e un traballo de verdade. O sea, de feito, nós, por exemplo, a sensación que temos é de que, tendo un proxecto que é viable, parece que en todo momento tens que justificarte oye, que somos un colectivo profesional, temos un proxecto profesional, asentado, viable, rentable, pero telo que justificar. Porque o primeiro que se plantean é, bueno, estos aparecen, echan 2 días e ya se van. Telo que justificar triplemente. Efectivamente, de hecho, te decían, abrimos en diciembre y en enero te decían, pero seguís, no veníais para estar unos días y marcharos. No erais efímeros. De feito, somos profesionales. Quero lanzar unha pregunta e incorporar a Carmen no debate. É o mesmo decir que Santiago ten que convertirse nun polo de biotecnoloxía e crear empresas no eido biotecnolóxico, estas empresas, ou que Santiago tamén pode ser unha cidade de emprendemento social, humanístico, cultural e artístico? Ten a mesma forza no discurso? ¿Puedo dar un dato? Quiero dar un dato. Yo quiero dar un dato. Miéntenos. Quiero dar un dato. Yo no sé si Santiago tiene que ser lo que tiene que ser. Me da igual. Lo único que sé es que las empresas culturales en Galicia facturamos más que Citroën. Es un dato de hace 2 años. Lo busqué yo, ¿eh? Como aval científico. Sí, PIB, en el PIB. Las ayudas que recibe Citroën, las ayudas que recibe el sector cultural. Ahí lo dejo. Es decir, que somos un sector muy potente, que damos trabajo a muchísima población. Es decir, que somos un 3% del PIB. Es decir, prácticamente estamos con Citroën, estamos ahí con el sector de la automoción. Y tiene que ser un polo biotecnológico, no sé. Yo solo dejo dato aí. Para ser un polo biotecnolóxico, pero sí que é verdade que, por exemplo, levamos 2 anos con unha campaña que se chama Compostela Somos Cultura, que un pouco traballa en 2 versións. Unha das reivindicacións que facemos dende esa campaña é que a cultura forma parte da nosa identidade como territorio e que é dende a identidade dende a que se construe todo, incluso a actividade económica. E a outra cuestión que se reivindica nesa campaña é que é unha industria, o concepto da cultura como unha industria, con ese efecto tractor que ten sobre o territorio, que moitas veces, ti ahora estabas dicindo, e poñas o exemplo da Citroën, que é fantástico, porque sempre se invisibiliza esta parte industrial da cultura. Se supón que a cultura é algo que faz cando tes tempo libre ou algo así, non? E iso non é a realidade que nós temos na cidade. Simplemente apuntar iso. Pero os obxectivos poden ser simultáneos, non deixamos de coidar uns por intentar atender outros. Son complementarios incluso, é dicir, non son excluintes, en ningún caso, son complementarios. E o tema da industria, efectivamente, ese é un dato que pouca xente, non é que coñeza ou descoñeza, non o ten en conta, simplemente. Por qué? Porque Citroën é unha empresa moi grande, ocupa moito sitio alá en Vigo, non sei que, foi berce das loitas políticas sindicais, non sei que, nos anos 60. Bueno,
pero a industria cultural, as orquestras das verbenas, Sí, es que es eso, es eso. moven millóns de euros. Eso es industria cultural tamén. A industria editorial, menos potente e tal, pero é que xa son coas orquestras das verbenas. E, falando de spin-offs, xente que estivo na orquestra universitaria, pasan a esta... Ganan moitísimos cartos durante 4 meses, traballan como negros, non durmen durante 4 meses, pero levantan moito... Bueno, ahora non, porque a cousa está na situación como está, non? Pero é un eido curiosamente invisible nese aspecto. Sin embargo, está visible na cultura popular, porque a ver que a aldea non gasta os cartos todos que teñen para traer a mellor a Orquesta París. A Panorama. Ou a Panorama, claro. E se gastan todo o dinero que tienen porque queren ter nesa parroquia a mellor festa do... Pero gastan para traer a Panorama ou a París a túa festa. Pero que a miña filla ou o meu fillo non me diga que quere traballar Sí, na bueno, orquesta. despois está eso, sí, claro. Está, Eso xa é o tema outro da conto. familia, pero eso son para os maiores. Como convences a uns pais, a ver, en xeral, hai casos, como en todos excepcións, pero sí, de que me voy a dedicar, sí, a ser cantante, é difícil Vaita fora, convencer. seu, Saca e unha cando oposición e dá volvas... clases nun instituto. Claro, é que ese é a vara de medir é difícil de modificar, o concepto de... Quédanos moitos anos sí. aínda de trayectoria para quitar o San Benito. Mercedes, tiña aí a palabra pedida. Bueno, un pouco a fío de todo isto, pero sí que hai unha serie de cousas... A ver, a min este tema do polo biotecnolóxico pareceme estupendo, non? Isto ao lado, tamén me parece que se dá uns cartos a uns e un apoio a uns e non se dá a outros, non? Non porque non o merezan, non? Sino porque a primeira que non visibiliza as industrias culturales é a administración, non? Nunha cidade onde o PIB da cultura é moi superior a de calquera outra cidade de Galicia e supón o 6 e pico % do noso PIB. Que é moitísimo, sobre todo se temos en conta que hai sectores completos da cultura que non entran na estatística cultural, por exemplo, nós. Sí. Nin nós, nin, por exemplo, todo o mundo vinculado á rehabilitación, desde arquitectos hasta empresas que se dedican á rehabilitación, non? Parte do mundo do deseño gráfico non está aí. O sea, hai un montón de campos da cultura que non están na estatística cultural. Entón, igual vai resultar que achegamos moito máis o PIB que outros sectores que son máis, aos que se lle dá máis importancia. Porque Citroën é moi importante en Vigo, pero entre outras cousas porque é recoñecida, non? Que aquí non é. A cultura foi recoñecida como riqueza nos 80 e nos 90, que era cando non había empresas, pero agora que as hai, ao contrario, está totalmente devaluada, non? Iso para min é como, bueno, unha desas oportunidades que constantemente está sendo desbotada, non? Bueno, tamén habería que ver o concepto co que as administracións, a local e a autonómica, entenden a cultura, non? Que sempre é como algo a subvencionar, non? O sea, igual que se fala de... A ver, ninguén pensa en promocionar o sector da madeira dando subvencións ás empresas da madeira, non? Senón xerar condicións para que haxa máis empresas, para que as empresas sexan máis grandes, para que xente monte negocios, para que tal. En cambio, coa cultura, o que nos dan son subvencións, que non é o que queremos. O que queremos é traballar, porque somos quen de comer o mundo. O sea, só hai que ver, por exemplo, o audiovisual, non? Que é a nosa gran industria cultural. O sector dos videoxogos. Por exemplo, os videoxogos son, no resto de Europa é unha das industrias culturais que entran nas estatísticas. Que máis move, sí. Pero en España non.
que tampouco está nese 6% da cidade de Santiago. Non? O sea, hai moito mundo de emprendemento no sector da cultura e das ciencias sociais que está invisibilizado, simplemente. Que a veces non hai que facer moito máis que facelo agromar e que se vexa, non? E este caso o sector noso é evidentísimo. A artesanía. O sea, que neste estudio que fixemos sobre a economía social e as industrias culturais era evidente, o sea, o concepto en España das industrias culturais é ridículo, non? E nisto hai moito que facer. E aí o Concello ten moito do que se aproveitar e aproveitarnos todos, non? Que sumar. Simplemente facer unha estatística do sector cultural sobre as bases reais do que son, do que é, pois posiblemente iba a ser algo bastante sorprendente. Non? Porque se fai, pero sempre é sobre a estatística dos sectores considerados cultura desde os anos 60. Entón, claro, as imprentas, joder, é que eso está xa casi amortizado. Sí. Sí. Claro. Pero hai campo de sobra. E moita subvención, eso tamén é certo, O que pasa é que o modelo de subvención non todos os modelos de negocio se poden acollerse. Por exemplo, nós, maiormente, non podemos ir a subvencións do sector cultural porque financian o 80% do proxecto. Entón, eso está guai para que cobra unha entrada, pero se non cobras unha entrada, pois non podes acollerte a subvencións, non? E tampouco podemos pedir proxectos de investigación, porque como es que pedir mínimo 300.000 euros, pero si yo con 10.000 ya me llega. Pues hacemos maravillas con 10.000. Nos comemos el mundo. Claro, pero los proyectos de investigación están pensados para cosas súper enormísimas y entonces, claro, dices, bueno, ¿cómo hago yo? Bueno, ya están pensados para grupos consolidados de universidad. Antes había, sí que se podía colaborar, universidad-empresa, eso se fue perdiendo también mucho. Pues por ahí hay que ir. Y bueno, entonces, pues claro, si piensas en un proyecto de investigación y te dices 350.000 euros, pero ¿a dónde voy yo con esto? No me voy a ir al Caribe. Claro, es decir, entonces, claro, también habría que adecuar esas cosas. Es decir, que hay empresas culturales que la investigación en biotecnología, en medicina, sí que requiere grandes inversiones, pero a lo mejor la investigación en cultura y en humanidades, con muchísimo menos puedes llegar a muchísimas empresas. Pasa igual que como naceu a transferencia, que decía José Luis Villaverde. Naceu pensada para unhas áreas do coñecemento, patentes, entonces toda a medición da transferencia é conforme a resultados de investigación de ciencias moi experimentais, moi tecnolóxicas. Entón, aí, claro, quedou abandonado e despois o ano anterior se lanzou o famoso sexenio de transferencia e se sorprenderon dos resultados. Digo, oh, sorpresa, si só se transfiren nas áreas profundamente tecnoloxizadas e masculinizadas, onde queda todo o campo das humanidades, das ciencias sociais e onde están as mulleres tamén, por outro lado. Bueno, para seguir respetando os tempos, a verdade é que a mesa é un luxo, ou igual que a anterior, a de biotecnoloxía, as humanidades, as ciencias sociais, o eido cultural. Bueno, pois gracias, Pirusa, por a investigación histórica baixo demanda, Isabel, a unión no ámbito cultural, Cris, por a investigación na economía social, e a Pablo por a formación académica con esas competencias transversais e por convencer a algunha familia de que o seu fillo pois, se meta tamén na área da música, que non vamos entrar en detalles personales, por onde nos vamos levando. Moitas gracias. E, bueno, da biotecnoloxía a estas áreas de humanidades, ciencias sociais, culturales e artísticas, vamos pechar esta tarde co tema moi masculinizado que é a área TIC. Ou non tanto, mellor. Seguro que nos van rachar estes estereotipos as compañeiras que van subir ahora a mesa, que son a profesora Mariluz Castro Pena, e tamén emprendedora de Imagine Software, e Cristina Gamallo. Pero mentras elas suben, vamos a dar un forte aplauso a este luxo de mesa. Moitas gracias.
E, bueno, mentre se vai sentando, pois teño aquí ao meu lado a Luz Castro Pena, que lle pasa igual que a Mercedes e Pirusa, son das primeiras, das pioneiras, e que tamén sempre nos dice que sí. E aparte, como no sector TIC hai tan poucas mulleres, pois ainda encima as poucas que son sempre tiramos delas. O mesmo lle pasa a Cristina Gamallo, que tamén da empresa Situm, e vinculado ao CITIUS da Universidade de Santiago de Compostela, que tamén sempre nos dice que sí. Esta mesa que pecha, empezamos hoxe ca biotecnoloxía, fomos a un eido máis feminizado como é a das humanidades, a cultura, a parte artística, cambiamos, ou non tanto, porque a TIC, como todo o anterior que falábamos, é transversal. Ao final, trátase de non facer tanta dicotomía, estamos aquí ou estamos ali, senón todo ten que xuntarse, e as ferramentas tecnolóxicas para todas nós e para todos nós, inda que estemos no Salón Noble de Fonseca, son fundamentais. E basta vernos como estamos comunicando, e, bueno, é todo o debate que estamos tendo. Doulle, en primeiro lugar, a palabra a Mariluz Castro Pena, que ten unha longuísima experiencia e trayectoria como empresaria, como emprendedora, como docente. E, bueno, lanzábamos unhas preguntas sobre esas frases que escoitades as mulleres e as TIC, si realmente estamos, non estamos, si temos problemas, si porque desde pequenas xa nos vamos alonxando da tecnoloxía. Temas como a necesidade tamén de formarnos no tema da programación en todas as carreiras, en todas as áreas do coñecemento. Luz, síntete libre nesta última hora que temos aquí de feira para comentarnos e contarnos a túa trayectoria e compartir con nós as túas aprendizaxes. Vale, pois, antes de nada, graciñas, Eva. Ainda que dis que pode ser certo que o salón impón, eu síntome moi cómoda e como na casa, como en familia con todas vos. Así que, bueno, a pregunta do millón é por que somos poucas nas TIC, non? E é certo que somos poucas. Despois, se queres, vos dou así algún dato, pero, vamos, non chegamos ao 25%. Entón, somos moi poucas. E iso a min o que me fixo reflexionar cando Eva plantexou estas preguntas foi como empecei eu, non? O sea, por que eu estou e outras non están? Pois, bueno, eu empecei coas maquinitas, o sea, cos videoxogos, coas Game & Watch, que non sabredes nin o que son, o mellor, pero, bueno, eran unhas máquinas que só tiñan un videoxogo. E de aí pasei a un Spectrum e a empezar a programar, porque todo iso chegou a min a través dos meus pais e dos regalos de Reis. E me gustaba, e se me daba, aprendín eu a programar con libros e indo a clases particulares. E todo iso me parecía chulísimo. Entón, cando pensei en que estudar, unha das opcións foi estudar informática. Eu sempre digo que me metín en enxeñería informática porque a mí ninguén me avisou de que era unha cousa de homes. Entón, dinme conta de que éramos poucas mulleres, pois, cando cheguei á facultade. Aínda así, dentro do que foron os estudos, eu non notei diferenzas de trato, nin cos compañeiros, nin co profesorado. O mellor outras compañeras sí, eu polo menos non notei diferenzas. Cando si as notei foi despois ao sair ao mundo do traballo. Aínda que as miñas circunstancias foron especiais, porque eu non ia dicir nunca traballei para ninguén, agora sí, pero non empecé traballando para outros, senón que montei unha empresa con 3 socios ao rematar a carreira, que é Imagine Software. Pois, aí sí que empecé a ver cousas. Por exemplo, cando fomos a comprar un computador para montar a oficina, e o vendedor comentou, tenéis unha chica, así como, que mona. E, bueno, aí o bon é que os meus socios, que son maravillosos, pois xa saltaron eles antes de que saltase eu e dixen, é unha socia, non é simple de... Pero xa ias vendo, non, detalles, con outras empresas, tamén con clientes. Lembro que
bueno, claro, cando nos empezamos, bueno, vou vos contar que facemos, porque non coñeceredes Imaxin Software. Imaxin é unha empresa de tecnoloxía que ten dúas áreas, unha é a parte de multimedia, que era a que levaba eu, onde facíamos, bueno, se siguen facendo, aplicacións multimedia para ámbitos como a formación, a educación, a comunicación, e aí empezamos a facer tamén videoxogos con un carácter educativo e formativo. Entón, entre outras cousas, tamén facíamos páxinas web e aplicacións moi relacionadas coa cultura, porque queríamos levar a informática aos ámbitos que nos gustaban a nós. E outra das áreas é de enxeñería lingüística, que é a aplicación da informática á lingua, porque é outra das áreas que lle gusta a un dos meus socios. E creo que xa me perdín un pouco. Que facíamos? Bueno, pois facíamos este tipo de cousas e lembro que un cliente, era por contarvos así algunha anécdota de abuelita, era moi borde, pero moi borde. Entón, se as cousas non estaban como el quería, montaban uns pollos tremendos. Pero resulta que a min non. Porque, claro, como te vas a cabrear así, como lle vas a berrar a unha muller, non? O sea, tiña así un concepto machista extraño. Un paternalismo, mellor. Claro, exacto, un paternalismo. Entón, como comigo non se ponía a borde, pois mo pasaron a min, en plan de, bueno, pois este xa falaste con él, non? Non teña esa sorte. E tamén lembro, outra das cousas que máis me impactou, e creo que aí foi onde empecé a tomar conciencia de todo isto e a intentar facer cousas e ser activa na visibilización das mulleres nas TIC, foi que nos montamos unha asociación con outras empresas e cando eu empecé a ir ás reunións desa asociación, eu notei que eu me tiña que gañar o meu posto, non? O sea, que me tiven que gañar ser escoitada e que as miñas propostas se tivesen en conta. Pero eu pensei que era que como acababa de chegar, bueno, pois tes que demostrar que o que ti dis ten sentido. Bueno, non o tomei a mal. Entón, a medida que pasaba o tempo, pois sí, as miñas contribucións se tiñan en conta. De feito, despois cheguei a ser vicepresidenta da asociación, o sea, todo ben. Pero uns anos despois, entraron dous rapaces maravillosos, pero entraron na asociación e tal como entraron, as súas propostas xa se tiñan en conta. E aí a miña cabeza fixo clic. E dixe, ostra, é que o meu non era porque eu acabara de chegar e non me coñecían. E dixe, porque era unha muller. Porque, ao final, eu tamén tiña boas ideas, non era cuestión das ideas. E entón aí, falando con outras compañeiras, decidimos, en principio, facer un estudo de cantas mulleres había no sector TIC en Galicia, que isto foi no ano 2009, e aí éramos un 25%, pero en ámbitos de dirección son un 16%. E as cousas non cambiaron moito, desde 2009. No sector dos videoxogos, onde estou agora moito máis centrada, traballando nos videoxogos non chegamos a un 20%. Pero xogando, estamos case ao 50%. Somos un, 45, depende do ano da estadística. Pero somos case a metade as xogadoras, pero na industria non chegamos a 20%. E iso, como supoño que xa vos daredes conta, ten moitas repercusións, porque se os equipos que fan videoxogos son todo homes brancos occidentais heterosexuais, porque son así, pois claro, os videoxogos que saen de aí son para homes brancos heterosexuais occidentais. Non todos, evidentemente, non? Pero sí a grande maioría. Entón, necesitamos equipos diversos para que haxa diversidade de xogos. E, creo que para empezar, xa. Está moi ben. Me enrollo. Antes de pasar a Cristina, a literatura feminista fala dun efecto que é o síndrome da pitufina. Coñecedes os pitufos, que son esas series imaginarias, porque encima son azules, que non sei quen pode ser tan azul. Pero ainda por riba son moitos e só hai unha muller. E
E eu penso como se reproducen, digo desde a miña ignorancia. Eu penso cando vexo no sector tecnolóxico, no sector TIC, se non sentides ese síndrome da pitufina de ser a única, que tamén no cine pasa moito, nas series tecnológicas. Ahora se incorpora unha muller porque xa queda feo, non? Facer determinado cine, televisión, e que non naxa ninguna muller se é do ámbito, se non sentiche ese síndrome da pitufina. A ver, sí que é certo que durante algúns anos, pois, sobre todo nas directivas das asociacións, pois a veces estaba eu soa, sí, e te tiñan un pouco como, bueno, tal. De feito, lembro que se contaban chistes machistas e entón se decía, perdó a luz. Como que perdó a luz? Non o contes, non? O sea, entón, sí, pero eu creo que agora menos, bueno, non sei que opinas ti, que o mellor xa pode haber 2, 3, que xa podemos facer un pouco de piña, non? Porque tamén é certo que cando eu empecé tamén nos custaba moito, eu quero pensar que agora custa menos, non? Pero nos custaba moito dar o paso de, bueno, pois, nunha asociación representar as empresas, non? Poñerte diante dun micrófono. E eu creo que fomos, e seguimos sendo conscientes de que iso hai que facelo, e que, aínda que é máis cómodo estar do outro lado, alguén ten que dar a cara e temos que sair aí, e entón, bueno, pois que xa vamos facendo un pouco de grupiño. E vades creando referentes tamén para as máis pequenas, que realmente é importante o sector, xenera emprego, xenera diñeiro. Sí, claro. E aparte tamén, pois, o tema de que somos usuarias. Teñen que diseñarse produtos tamén para a metade da población, e non tan sesgada. Exacto. Damos a palabra a Cristina Gamallo, que é outra compañeira que tamén sempre que dice que sí, e, bueno, eu tiñe ben a sorte de coñecela no edificio Emprendia, porque foi dunha das empresas que estuvo incubada ali, unha empresa de base tecnolóxica, un spin-off da Universidade de Santiago, Situm, xeolocalización dentro de edificios, e dentro do equipo promotor, pois, 2 compañeiros, e Cristina tamén aí ao frente. E a que vos dedicades, Cristina? E, bueno, contanos un pouco a túa experiencia tamén como promotora de Situm. A ver, voy a empezar un poco también por el origen, ¿no? De dónde viene, ¿no? Mi afición por la tecnología. Yo desde pequeña siempre fui una persona bastante inquieta de coger los aparatos, abrirlos y ver cómo funcionaban, ¿no? Era un poco curiosidad. Pero bueno, dentro de lo normal, pues los hobbies que tiene cualquier niña de su edad. O sea, en la calle, jugar a la cuerda, ¿vale? No dirías, o sea, si tú coges este prototipo que tenemos todos, ¿no? De persona TIC, ¿no? Que mucha gente tiene y que es lo que hace que yo creo que muchas mujeres se tienen para atrás, no podías ver, o sea, decir, bueno, es que es un bicho raro, ¿no? Es una persona normal, muy sociable, bailo en un grupo tradicional desde hace muchos años, ¿vale? Y a pesar de eso, bueno, fui una persona que siempre me gustaron mucho las matemáticas, ¿vale? Porque quizás es lo primero que conocemos más relacionado con la informática. Al final, la base de la informática está en las matemáticas. Y bueno, cuando empecé en el colegio, es bien cierto que ayuda mucho, ¿no? Como dice Luz, que en mi casa hubo un ordenador pues bastante, yo debía tener 9 años, ¿no? Entonces, claro, de repente ves que puedes hacer cosas con esa máquina, ¿no? Y te emociona, ¿no? Yo recuerdo el primer código que hice, ¿no? Nos empezaron a dar clases de informática en el cole, ¿no? Que también, pues aquella era algo muy novedoso y realmente lo agradeceré toda mi vida. El primer año que di informática en el colegio, fue como abrir un mundo nuevo de, vale, yo si le pongo aquí estos 4 comandos puedo pintar una pelotita en la pantalla, ¿no? ¡Buah! ¿Sabes? Me creó y desde ese momento lo tenía clarísimo. ¿Que me intentaron echar para atrás muchas veces? Pues sí. Vale, pues esta carrera ¿dónde vas a esta carrera? Es muy dura. Nunca me llegaron a decir es para hombres, porque si no ya sabían que de ahí no me salía. Vale, soy bastante... Pero bueno, siempre se vio con naturalidad, mis padres lo asumieron perfectamente y luego lo que dice Luz, ¿no? Una vez llegas a la carrera, sí que ves que hay un número inferior de chicas, ¿vale?
yo nunca lo comprendí, ¿no? Ni lo compartí. Pero luego realmente allí te sientes como en cualquier otro ambiente, ¿vale? Nosotros, pues yo creo que justo empecé por la técnica de sistemas, que era donde más deficiencia había de número de chicas. Igual éramos 10, 15, pero realmente todo el mundo nos trataba igual, ¿no? En general. Raro caso había, ¿no? Y luego una cosa, ¿no? Que sí, tú llegas allí y parece que hay mucha gente que ya dices, estos ya han hecho la carrera, ¿o qué? Yo estoy aquí en primero y no tengo ni idea. No, vale, han friqueado mucho, pero de ahí a hacer la carrera no parten con una ventaja grande, ¿vale? Por ser la persona que se ha pasado 10 horas al día delante de un ordenador. No quiere decir nada, ¿vale? Y eso, allí siempre te sientes pues un ambiente de igualdad. Yo cuando acabé la carrera, bueno, ya empecé a hacer proyectos en la carrera de visión artificial y enfoqué un poco mi carrera a la robótica, ¿vale? Si en las TIC general no había chicas, en robótica, ¿vale? Había muy poquitas. Sí que es verdad que yo me sentí un poco pitufina, porque cuando iba a los congresos a nivel nacional, ¿no? Y a nivel internacional, pues era la chica, ¿vale? O las chicas, ¿vale? En España, en mi época, en el congreso que generalmente hacíamos una vez al año, era la chica gallega y una profesora que había en Extremadura y una chica que había en Valencia, ¿vale? Pero realmente, claro, pero es lo que dice Luz, ¿no? Pues los chistes sí que es algo recurrente, que un ambiente tan masculino, pero bueno, al final convives y sabes que en ningún momento lo hacen para tratarte, o sea, por decir, mi valor de mi investigación nunca lo valoraban inferior, ¿no? Y tampoco en la facultad. De hecho, yo creo que en todos los cursos con los que coincidí, muchas de las personas que destacaban eran mujeres y éramos pocas, ¿vale? Pero sí que destacábamos bastante, es decir, esa capacidad la tenemos. Nacemos con ella igual que nacen los chicos, ¿vale? Simplemente que no es, pues por educación, por ambiente social o por ese estigma que tiene la informática, pues creemos que es como algo para alguien que está todo el rato friqueando. No, esto se aprende como todo, con voluntad, con ganas, es bonito, es divertido, es duro como cualquier ingeniería. Arquitectura es dura, sí. O cualquier otra carrera, todo tiene su esfuerzo. A mí no me pongas a estudiar Derecho, ¿vale? Igual te digo que es infinitamente más dura que informática. Entonces, eso, creo que hay muchas mujeres que además hoy en día no pasa como en mi época, que no tenías acceso a un ordenador. Por favor, desde los 2 años, mucha gente, niños se crecen con una pantalla, desde los 3, los 10, hoy en día las adolescentes todas llevan el móvil. No sé, creo que es importante, por lo que dice ella, a nivel de usuarios, a nivel de capacidad para adaptarnos a los clientes, a la hora de expresarnos. Esa variabilidad también va a hacer que el sector se enriquezca, ¿no? Al final siempre somos un poco diferentes, hombres y mujeres, por naturaleza. Entonces, esos diferentes enfoques se notan. En el caso de mi empresa, yo soy la tercera socia personal con más capital, pero en su momento yo fui la CEO de la empresa al principio. Fui yo la que renuncié a hacer la CEO de la empresa por otros motivos, ¿vale? Pero no en ningún momento que yo fuera la chica y ellos los 2 chicos, la decisión vino por ahí. No, inicialmente yo fui la persona que inicialmente iba a coger el cargo de la empresa. Luego me salió otra oportunidad y, bueno, pues la compaginé y decidí yo misma cederles ese puesto a ellos, ¿vale? Entonces, eso, con eso quiero decir que bueno, que estar cerca de la tecnología, pues antes era comprensible, ¿no? Que no todos estábamos tan cerca de la tecnología para decidir quiero hacer STEAM. Ahora todos tenemos la tecnología. Vale, esa excusa ya no vale. Entonces, creo que es eso, que es quitarnos esa atadura, esa mente de ver a alguien que se dedica a la informática encerrado, ¿no? En una caja todo el rato delante de la pantalla. No somos personas normales, ¿vale? Nos gustan los bares, nos gustan los conciertos, nos gusta el cine, nos gusta la música, ¿vale? Yo me considero, vamos, 100%
una persona extrovertida y muy sociable, y eso no es estigma de STEAM, ¿no? Por así decirlo. Entonces, no penséis eso, ¿vale? Pensar un poco más. Las mujeres, no sé si lo sabéis, llevamos en la informática desde el principio, ¿vale? Siempre ha habido mujeres en la informática, desde las primeras programadoras, desde los inventores de la Wi-Fi, desde el principio. Cuando se programó la primera máquina, en la máquina que fue a la Luna, ¿vale? Había una mujer en el equipo en la programación de esa máquina, ¿vale? Imaginaros, ¿vale? Yo creo que por eso, o sea, yo ahora he tenido jefas que ya están jubiladas y que empezaron en el primer departamento de informática que había en el ministerio. Siempre ha habido mujeres, ¿vale? No es como otros campos donde no las había, ¿no? ¿Vale? Entonces, bueno, me parece que creo que todos deberíamos plantearnos hoy en día, porque nos perdemos un gran campo de oportunidades, ¿vale? Es uno de los mercados laborales, yo creo que mejores o con más capacidad de crecimiento, ¿vale? Están hablando de que se necesitan de aquí a unos 20 años, unos 20 millones de puestos de trabajo en las TICs. Entonces, cerrándonos en banda a las tecnologías, nos estamos perdiendo una parte del pastel, por así decirlo, muy grande, ¿vale? Y es fundamental hoy en día trabajar en las TIC. No hace falta que hagas la carrera, ¿no? Pero puedes estar transversalmente. En la informática no todo es teclear, ¿vale? Yo me paso el 85% de mi día hablando, ¿vale? y ordenando cosas, que es lo mismo que puede hacer una abogada en una empresa. No todo el mundo se va a dedicar todo el rato a picar código, ¿vale? Hay muchos puestos transversales, hay muchas áreas. Puedes desde la informática trabajar en medicina, desde la informática trabajar en derecho, desde la informática trabajar en ciencias laborales, desde la informática trabajar en medicina. Es muy transversal, ¿vale? Entonces, bueno, aquí quiero hacer un alegato grande y fuerte por cambiar esta situación, ¿vale? Es fundamental en lo que viene. No sé si habéis visto la presentación del cambio de Facebook ayer, ¿vale? Prepararos, porque el mundo cambia rápidamente. Y por ahí, bueno, para empezar el debate creo que está bien. Está bastante bien, Cristina, Luz. Digo, para abrir debate, non sei se hai alguma pregunta do público, pero, bueno, se non vos lanzo, que opinades da necesidade de que unha asignatura como programación sexa casi obligatoria desde ben pequenas e pequenos? Que é de romper eses estereotipos que comentaba Cristina, rachar con todo ese estereotipo tan friki que está perpetuado. De feito, o sector está como está. Pero a importancia de estudiar programación, ainda que non seas enxeñeira informática. Sí. A min parece moi interesante. Non sei porque, perdón, está aí unha... É que eu sei que cando era Perdona, Luz. Cando era eu pequena, había moito interese en que fóramos a mecanografía. Eu tiña que dar 400 pulsaciones por minuto, unha cousa que despois vin que me era útil cando me collín un ordenador, pero eu creo que desde que despois sí que os meus pais tuveron moito interese en que fora a aprender Word, Excel, Microsoft Office, non? Pero parece que quedamos aí. Que aquelo da mecanografía ou do aprender Excel, Word, que agora teríamos que ter estas outras habilidades, non digo que sexamos enxeñeiras informáticas, pero sí que esa outra forma de mecanografía. A ver, eu non me vou meter se isto ten que ser obrigatorio ou non ten que ser obrigatorio, ou así. Agora, que se aprenda programación e robótica, pareceme moi interesante, porque que temos que saber como funcionan as máquinas. Porque agora, o que dicía Cris, todo o mundo vai traballar con computadores, non? E todos temos un teléfono na man que o que menos é teléfono, non? É un montón de cousas, é un computador que levamos no peto sempre. Entón, temos que dominar as máquinas e entendelas para que elas non nos dominen a nós. Entón, fai falta que saibamos, bueno, pues como está creado iso, non? E é moi bon, ademais, aprender programación porque aprendes a resolver os problemas dunha forma, bueno, hai que dividilos en trociños e vamos separando paso por paso. Eu creo que a min
esa estructura mental que nos dá a enxeñería, non é só a informática, pero a enxeñería é moi útil. Entón, a mí me parece moi ben que os nenos e as nenas aprendan programación e robótica, e despois tamén está o tema de romper estereotipos con iso, non? Porque o que dicía Cris, o sea, nas mulleres estivemos na informática desde o inicio, pero eu, por exemplo, na carreira a min me falaron de Ada Byron, pero nada máis. O sea, nos contaban o mito da polilla, que non sei se coñecedes de por que os erros en informática se chaman bug, non? Que bichito, polilla. E, bueno, había unha historia de que era porque dunha vez abriron o computador estropeouse cando eran armarios, non? E ocupaban salas, e cando abriron para ver que pasaba, pois que había un bicho ali morto que fora o que causara o erro, non? Entón, eu lembro que me contaron eso na facultade, pero non me contaron que dentro do equipo desa anécdota, que tamén é un pouco mito, pero bueno, que estaba Grace Hooper, que foi a desenvolvedora do primeiro compilador da historia, que é o que traduce o que nos escribimos en código a linguaxe de máquina. Entón, eu todos esos referentes funos encontrando despois. Polo tanto, está ben que tamén se coñezan, porque o que necesitamos é que as nenas vexan que poden ser informáticas ou o que elas queiran. De todas formas, referentes femininos tampouco hai noutros campos. A mellor están aquí historiadoras e dirían, pois a nós tamén na facultade nunca nos contaron ningunha historiadora o que fixo. Tiña Pirusa unha palabra, creo, que ten o micrófono aí. Sí, con el asunto de hai que estudiar de todo. Es decir, yo ahora lo digo como madre afectada del asunto. Claro, es decir, te pones y les metemos ahora robótica. Es decir, todos los TICs y las TICs deberían de ser un conocimiento transversal. Es decir, estar en todas las asignaturas, porque son necesarias en todos los campos. Es decir, hasta poner una lavadora requiere de conocimientos tecnológicos. Sí, bueno, no voy a decir, pero yo conozco a algún informático que lo de poner frío o caliente lo lleva mal. Lo lleva mal. Es decir, no concibe aún que ese aparato se programe. Ahí lo dejo. Entonces, que tiene que ser un conocimiento transversal. Y también erradicar esta idea de que nuestros niños son nativos digitales. Uy, no. No, no. Es decir, saben encender el teléfono, bailar delante de TikTok y hacer 3 tonterías, vamos, en teoría tonterías, porque yo algunas no las sé hacer, con 3 emojis, y sí que entienden algún proceso básico, pero no son nativos digitales. Es decir, se necesita desde pequeños que aprendan efectivamente robótica, pero siempre de una manera transversal. Es decir, que hace falta cambiar el sistema educativo. Pero bueno, pero sí que las TICs deberían de verse con otra visión y siempre de forma transversal. Y también yo creo que están muy masculinizadas porque vienen de carreras, es decir, los informáticos, por lo menos en España, vienen de carreras que estaban muy masculinizadas. Es decir, la física, las matemáticas, todo el ámbito de las ciencias estaba muy masculinizado. Es decir, ahora yo supongo que esto irá cambiando porque efectivamente, es decir, las mujeres son prácticamente 40-45% de las que saben manejar ordenadores, videojuegos. Lo que pasa que también, ahí volvemos al estereotipo del hombre blanco, tal, los videojuegos están pensados por y para ellos. Mata, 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 corre, corre, corre. Porque yo lo veo en los videojuegos que juega mi sobrina y allí está matando gente todo el día. Pero no hay otra cosa. Pero en eso, el Minecraft ese también se mata, ¿no? Ah. Hai moita máis diversidade, seguro que sí. Aquí ahora esto se lo voy a dejar a Luz, que es su campo. Pero antes, si quieres, de entrar en los videojuegos, estoy de acuerdo en que debería ser una ciencia, o sea, algo transversal, pero sí que es verdad que en algún momento, pues, ese saber un poco de dónde viene, ¿no?
que aquí hay algo que hace que la información se almacene, algo que hace que nuestros datos puedan ir a sitios donde no deben, pues eso al final yo creo que es como la lengua o como el inglés o lo que sea, ¿no? Es una herramienta para que luego podamos trabajar en diferentes campos. Pero hoy en día, vamos, un químico, un físico, no sé, no se me ocurre un área en el que puedas trabajar sin la informática, sinceramente, muy pocos. Sí, concordo totalmente. O sea, por eso dicía, non sei se ten que ser unha asignatura obrigatoria, non? Unha materia obrigatoria, pero sí debe estar aí, pero que ademais non só a programación, senón o mundo digital, non? Porque os nativos digitais non existen, e hai un libro con ese título maravilloso que sempre recomendo, porque eso, que saiban encender o teléfono ou facer un TikTok non quere dicir que saiban usar ben a tecnoloxía. Entón, como pais e nais, o sea, arriscarnos a que como xa saben, parece que saben, deixarlo así sen control, a mí me parece unha locura, non? Eso. Entón, tamén se necesita educación en identidade digital, non? Que pode ser a materia que hai agora nos centros de ensino ou calquera outra, pero necesitamos saber movernos no mundo digital, pois para non perder os nosos dereitos, para que non nos roben as passwords, para un montón de cousas e todo o que vai vir, non? Saber o que son as fake news, todo eso está moi relacionado. En o que comentabas dos videoxogos, sí que é certo que os que teñen máis orzamento e os que máis se coñecen, pois son esos de disparar e tal, pero igual que as películas de Hollywood que máis se coñecen, pois o mellor son as de superheróis, non? Eso non quere dicir que non haxe outro tipo de cinema, e que no cinema independente europeo, por exemplo, que se fagan cousas estupendas. Entón, nos videoxogos pasa unha cousa moi parecida ao audiovisual. Hai grandes superproduccións con moito orzamento, con moita capacidade de marketing, e iso é o que vai chegar máis rápido, pero un pouco máis rascando, non demasiado, hai moito máis mundo e moita diversidade e moitos xogos maravillosos, pois igual que hai películas maravillosas, non? E tamén está ben ver unha de superheróis que a min tamén me gustan, pero en xeral prefiro as películas que me contan algo, non? E que cando saes de ver esa película saes diferente. Pois eso tamén o podemos ter cos videoxogos, incluso máis, porque somos parte activa da historia. Entón, bueno, pois tamén hai que saber e ter o tempo e a capacidade de ir a buscar un pouco máis. Non sei se tedes algunha pregunta máis, se non fago eu algunha... Sí, Isa? A mí gustaría facer así un pouco unha reflexión en canto que estabas dicindo agora, que sí que todos temos un pouco a responsabilidade. A día de hoxe vivimos dun xeito tan rápido, tan fugaz, e quizáis temos esa filosofía de ter un mar de conocementos, pero de 1 centímetro de profundidade nesos conocementos en concreto. Entón, o mellor o que decías antes, parece que todos os videoxogos son de matar, pero é que son 4 videoxogos os que se coñecen, hai moitísimo máis. O que pasa é que trascenden 4, e son precisamente os de matar. E trascenden 4 e temos unha responsabilidade de indagar un pouquiño máis en todo o abanico de opcións que temos. Porque parece que solo se publicitan 4 películas, 4 videoxogos, da igual, a temática, o campo, temos 1 centímetro de profundidade, estamos tan saturados de estímulos que ao final non temos esa inquietude por profundizar nas distintas temáticas. Eu creo que eso tamén é un pouquiño unha labor de todos e na sociedade que vivimos non é fácil. Simplemente era facer unha reflexión así guai.
Bueno, un tema tamén de poder económico e de orzamentos, non? Sí, e despois, e a nivel de receptores, non, de todo iso, tamén hai un nivel de tempo, non, de ter tempo para ir a buscar outras cousas, bueno, é un problema complexo. De feito, series, películas que están triunfando en base a moita violencia, pois, porque están aí, Juego de Calamar, están aí encima da mesa, entonces, claro, é un consumo moi rápido e moi fácil, como diceis. É que aparte, o sea, existe a fórmula do faster, de ver algo a dos porque o importante, aquí o importante é decir que o vin, da igual se me enterei de algo ou non. Si non, vin 7 series en unha semana. Non me enterei de nada de ninguna, si profundizo. Pero a conversación entre os meus amigos e eu é eu vin tantas. E eu vin tantas, unha máis que a ti. Non, eu vin isto, reflexionei isto. De feito, está nos medios, en todas as redes sociais, esa noticia da Galicia profunda. Eu quería que vos, como tecnólogas, é dicir, unha suiza con máis ou menos gusto ou acerto, dice, le quito porque la Galicia profunda. Se move nas redes sociais, eu pensei, quen está defendendo a nivel xudicial e saca a luz eso, non hai un interés en que se abra este debate porque calquera lle quita ahora custodia, por exemplo, a esa nai da Galicia profunda, si todas as redes sociais e todas as mulleres e homes empiezan, yo vivo... Que maravilla que vivo en Belesar, que maravilla que vivo... E digo, realmente a mellor non é tan maravilloso vivir en algúns destes sitios onde non hai comunicacións, onde non hai emprego, pero detrás dese eslogan que dice eu tamén son da Galicia profunda, está todo ese movimento das redes sociais. Cal é a vosa reflexión sobre este tema? Que é moi fácil dicir eu son de Escairón e son da Galicia profunda, que é a realidade, non? Pero detrás non hai toda unha intención de quen saca esa sentencia e a pon encima da mesa da imaxe social das redes. A ver, a intención de quen saca esa sentencia xa non sei. No, pero a intención está conseguida, non? Agora, pero o medio... A lista que publicou a Nova. Claro. Ou quen defende, quen fai a defensa. Quero pensar que unha suiza, non debe decir eso, si eso está claro, non? No sacó esa sentencia pensando en lo que se iba a liar, ¿no? Por así decirlo, a la que se iba a liar, ¿no? Pero quen fai a defensa desa, claro. Pero sí que es probablemente que a la hora de publicarla en la prensa, ¿no? Al final, como todo, no te ponen la sentencia completa, ni los argumentos completos, ¿no? Entonces, lo que destacan exageradamente es eso, ¿no? Y realmente, si tú quieres apoyar en este caso, que yo no me he leído la sentencia y no puedo opinar, ¿no? Ese Omar de que fala Isabel. Es lo que hablábamos, al final todos estamos opinando sobre algo sesgado que salió en la prensa, que no sabemos cómo es el caso general. Que la expresión es muy desafortunada, sí, Martín. Totalmente de acuerdo, pero claro, al final ha conseguido, o sea, si realmente querías que esa mujer tuviera apoyo, sí que lo está realmente muy bien vendido. Yo non me refiero a eso, sino que nadie se plantea incluso que vivir na Galicia profunda pode ser incluso difícil. Claro. É dicir, de repente sacamos como unha estupidez, unha sociedade tan infantil a forza de clic, que dices, bueno, eu vivo de maravilla. Digo, de maravilla seguro que nin tes acceso a tecnolóxico, nin tes medios... Que si queres ir a cobertura, que se queres ir ao médico tes que desplazarte ata non sei onde. Claro, digo, alguén se plantea que o mellor esa reflexión de que estamos poñendo todos, eu vivo aquí... Pero son as redes sociais. Son as redes sociais. Claro, é o medio no que nos movemos. Claro, as redes sociais teñen cousas boas, porque teñen cousas boas. Pero a reflexión e ir ao fondo das cuestións non... Eso non é o clickbait e este activismo de clic, de, vale, sí, eu tamén me sumo e xa parece que fixen un montón, non? Es verdad que sí que a mí me parece moi bien sacar orgullo da Galicia profunda y yo soy fan y me encantaría vivir en la Galicia profunda, pero me encantaría que hubiera medios en la Galicia profunda, ¿vale?, que pudieran, pues, una buena conexión a internet.
Nosotros cuando llegó la pandemia teníamos un empleado que vivía en la Galicia profunda y cómo teletrabajaba porque la conexión que tenía no le daba para trabajar, ¿vale? Pues, a ver, nosotros cogimos y dijimos, pues nada, un móvil y se lo proporcionamos. Pero en el caso de un niño que iba a la escuela y que tenía que seguir unos profesores en esa Galicia profunda, pues muchos no podían seguir sus clases online. Entonces sí que está muy bien sacar ese orgullo de la Galicia profunda, pero también está muy bien pensar si realmente en la Galicia profunda hay todos los medios y comodidades que decía Eva, o trabajar para que nos haya. Unha anécdota para abrir debate, simplemente. Sí. Temos aí unha pregunta. Bueno, falando, non sei se me escoitades. Para arriba. Está para arriba. Vale. Co tema que falades de Galicia... Non se escoitan, verdad? Non se escoita. Hola. No, que... Ahora sí, ¿no? ahora sí. Bueno, que falabades de Galicia profunda, co tema que poñedes en riba da mesa, non? De esa necesidade de dispoñer de medios de internet e demais no rural, recentemente, polo Día da Muller Rural, desde a Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia, facían fincapé xustamente neso, que moitas mulleres do rural que queren emprender e non poden levar a cabo o seu emprendemento porque carecen de algo tan básico como a conexión a internet ou unha cobertura móvil. Entón, bueno, o tema das redes sociais, penso que é esa instantaneidade de sumarse rápido a un movimento e falta o que comentaba Isabel, de esa reflexión. Creo que neste caso tamén o de Galicia profunda era por ser muros, non? Que muros, home, se dicimos a Fonsagrada ao millor, non? Está máis na Galicia profunda, non? Tamén creo que tiraba por ese, bueno, por esa un pouco burla, non? De dicir, home, muros, non... E era un concello, sí. É unha parroquia. Que non hai. Bueno, a min chamaba... Bueno, pero a Galicia profunda é un estado. O sea, non é... Pero non ten por que ser un sitio concreto, porque canto tempo... Bueno, non sei se xa tedes, pero ainda non tedes, non? Boa conexión aquí. E é aquí, Claro, entón, o centro de Santiago de Compostela pois tamén é Galicia profunda, porque non hai boa conexión a internet. Entón, por iso digo que é un estado así... Sí, de feito, ano pasado a feira na Plaza de Abastos tuvo certos problemas, pero bueno, non vamos a sacar as cores a Carmen. Volvendo ao tema das mulleres... Quería engadir solamente unha cousiña que me estaba dando voltas na cabeza, bueno, compartindo a anterior mesa, a de biotecnoloxía e esta, e era esa necesidade, non, que ao final, falando no mundo do emprendemento, vamos levar un pouco cara a ese lado, da necesidade de romper estereotipos en todo, sexa na formación, no eido da cultura, sexa no eido da biotecnoloxía, nas TIC, pero tamén do perfil que temos de emprendedora, porque, bueno, eu así a modo persoal, non? Eu chego ao mundo do emprendemento un pouco por casualidade, nunca pensara, pois podo montar a miña propia empresa, non pensara niso, non? Eu estudiei xornalismo, pois traballar nun medio ou nun gabinete dunha empresa, pero non ter a miña propia empresa. E creo que é moi necesario romper ese perfil que temos de emprendedora, de empresaria, que non ten que cumplir unhas características A, B, C, D, que hai cabida para todas e que todos os perfis son necesarios. A veces, pois, a timidez tamén é válida, quero dicir, a empatía, o liderado de outro xeito tamén é válido. Eu quero tamén animar as compañeras que están hoxe aquí que hai outras formas. Eu, sobre todo, veño dun sector como é a comunicación, que é un sector moi precarizado e que continuamente, incluso desde a economía social, temos que poñer en valor o que sabemos, porque hoxe estábamos falando fai un cacho das redes sociais, non? Parece que todo o mundo pode comunicar e estamos vendo que
que non, non? Entón, barro así un pouco tamén para o sector da comunicación, que é moi necesario poñer en marcha emprendementos propios que nos garanticen un mínimo, non? De cobertura, de poder vivir do que facemos. Entón, iso deixo aí dito de que non hai... Emprendedora podemos ser calquera. Que non hai un modelo único. Exacto, non hai un modelo único, sí. O que pasa é que o sector TIC sí que parece que se construí o modelo en masculino. Imaginadevos, claro, como un vaso de tubo. Está construído en masculino por un modelo de Silicon Valley. Non sei de onde ven ese modelo tan friki que non ven das referentes que están falando as compañeiras de mesa. Entonces, nese vaso de tubo non encaixan as mulleres e moitos homes tampouco. Entón, se trata, como dice Cristina, de romper e rachar un pouco ese vaso de tubo porque hai outros modelos que son posibles. De feito, ese modelo é que non é nada bo, nin interesante, non? O modelo Silicon Valley. Claro, ese. Que parece que, bueno, pues montas unha empresa e aparte de que, bueno, en xeral o estereotipo un home branco, non? Exitoso e con unhas determinadas características, non? De valentía e de... E un tipo de liderado que non é bo, o sea, que ademais é... Non me sei a palabra, pero... De feito, falábamos antes das empresas unicornio. Esa palabra unicornio... Claro, e todo eso, e ter que... Bueno, e vamos a ter unha inversión de non sei cuánto, porque temos que crecer un 20% para o próximo ano, porque despois... Sí, sí. Entón, hai outra forma de facer as cousas. E non hai por que montar unha empresa que en 3 anos teña un beneficio de non sei cuánto e teña non sei cantos empregados. Non, a mellor ti queres montar un proxecto de vida só ou con unha serie de persoas e poder vivir do que faz e do que che gusta facer. E se podes darte traballo a 5 ou a 10 persoas, pois fantástico, non? Pero non teñen por que ser 20 o ano seguinte e despois sair a bolsa e despois non sei... Nos están vendendo unha película que non ten moito sentido, non? Entón, pois sí, eu aí estou totalmente de acordo contigo. Hai que romper estereotipos. Igual que non hai que ser unha crack absoluta para poder emprender, nin tes que ser a que ten as mellores notas, ni... Eu non sei ti, pero eu era moi normalita. Sí, normalita, e cando me pegaba un año vago, pues me la pegaba, como todos, vamos. Claro. Yo no acabé, o sea, no acabé la carrera curso por año, ni mucho menos. En primera me llevé el batacazo como todo el mundo. Vamos, o sea, era normalita media, según el punto, ¿no? Porque también me gustaba, o sea, me gustaba hacer otras cosas, ¿no? Y no para nada fui una persona que destacara, ¿no? Pues a lo mejor en lo que me gustaba más o en lo que me gustaba menos, pues menos, ¿no? Pero era un perfil normal, tanto ahí como haciendo la tesis. Vamos, en la tesis pues yo tuve la suerte de coincidir con mucha gente que eran números 1 de su carrera, o números 2, o números 3. Hay una generación allí que el que, como decíamos, aquí de esta generación el más tonto tiene un 8 y pico de nota de media. O sea, estamos hablando en informática, ¿eh? O sea, imaginaros. Y para nada quiere decir que a ellos les vayan a tener más probabilidades de emprender que yo, porque yo a lo mejor tengo otras actitudes o otras capacidades. Ninguno de los 3 socios éramos el top de, ¿no? Por así decirlo, porque, a ver, o sea, ahora parece que teníamos un ranking, ¿no? Pero como la ciencia es muy puñetera, al final a nosotros nos juzgaban por nuestro expediente puro y duro, ¿vale? Entonces, cuando acabas una carrera siendo normalita y llegas a la ciencia, ¿no? Claro, dices, ¿por qué no habré estudiado yo más? ¿O por qué habré ido a tantas convocatorias? Porque ahora no consigo una ayuda para poder seguir haciendo mi tesis. Entonces, al final, por eso sabemos, pues, o sea, está ese ranking, ¿no? Así tal. Pero al final, ni los que fueron sus números 1, o sea, tenemos otros compañeros que emprendieron,
y ya cerraron. Y si tú miras expediente a expediente de los que emprendieron esa empresa o de los que emprendimos en la nuestra, dirás, estos son los cracks. Y no, y nosotros salimos pues porque tenemos otras actitudes, otras formas de ver la empresa, ¿no? Y también pues un poco lugar, circunstancia, tecnología, bueno, es todo, o sea, al final es todo, emprender es eso, no es el conocimiento, es cómo tú desarrolles tu empresa en función de lo que a ti te gusta y en función de cómo tú eres. Al final, como digo yo, Situn tiene ADN de todos nosotros, ¿vale? Es decir, tú al final comparas un poco el equipo y entonces muchas veces nos dividimos en grupos y dices, hay una parte que es como muy afín a mí, otra parte con él y otra parte con el otro y otra parte con el otro. Cristina, ¿cuántas personas sodes en Situn? Ahora mismo 35, 36. No te lo puedo contar ya. Ya he dejado de contar día a día, ¿no? Pero eso, nosotros, por ejemplo, nos gusta pues que sea la gente que trabaje con nosotros, ¿no? Que sea gente que se integre muy bien en el equipo, que sienta a Situn como suya, ¿vale? O sea, que sientan el proyecto como suyo, que se les reconozca lo que hagan bien, que aprendan, que sean un poco dinámicos, que tengan iniciativa, ¿no? Y eso es un poco porque nosotros somos así, ¿no? Entonces, bueno, pues es eso, ¿no? Cada uno genera su empresa. Es lo que decía Luz. Nosotros somos una empresa invertida, pero no fue el objetivo de montar la empresa, ¿no? Nosotros no fuimos un americano que dijo, buah, tengo esto, me voy a forrar. No, fuimos dando pasos y al final, pues las circunstancias por donde te mueves o por donde te manejas te llevan a tomar decisiones, ¿no? Que dices, bueno, pues si realmente quiero competir en este sector, pues necesito esta inversión, porque si no, es un sector pues que realmente en Galicia tenemos dos centros, creo 3, ¿vale? Entonces, claro, no compites a nivel, no es una tecnología que pongamos, o sea, que se pueda poner en cualquier sitio, tienes que expandirte a nivel internacional. Y nosotros siempre nos lo hemos tomado con mucha calma, las rondas y todo, ¿no? También hemos compartido acciones con algunos de nuestros empleados, ¿vale? No somos el emprendedor que quiere todo para él y hace este proyecto porque lo va a vender y se va a forrar. No, disfrutamos con lo que hacemos, tenemos la suerte de trabajar en cosas que empezamos en nuestras tesis. Por eso empezamos el proyecto, porque nos gustaba y nos sigue gustando y nos sigue apasionando. En el momento que eso no nos haga ese sentimiento, se acabará. Porque trabajaremos sin gusto y no llegaremos a nada. Son bonitas reflexións para rematar esta tarde, de traballar tamén no que te formache. Pero vamos deixar a Mercedes que fale, sí. Sí, Mercedes. Algo parecido a isto. A ver, a mí me parece que xusto as industrias da tecnoloxía son as que sacaron o mundo empresarial dese esquema de señoros con traxe gravata. Son as, o sea, vale, está masculinizado, ¿no? Pero os primeiros señores así que mandan e tal, que non responden a ese esquema clásico de Florentino Pérez, non? E a xente do mundo das tecnoloxías, non? Foron os primeiros realmente, os que poden servirnos máis de exemplo a todo o resto, non? E tamén son os que máis visibilizan algo que para min é moi importante, que é que todas as persoas deberían ser emprendedoras, pero só algunhas son as que son empresarias, non? Que iso é algo que se confunde constantemente, non? E por algún motivo se confunde constantemente e non é bo para as mulleres, que acabamos interiorizando máis que se ti non tes un negocio non eres emprendedora, cando é evidente que cando nace unha nena é unha emprendedora nata, non? No que sexa, non? Entón, aí, bueno, eu nisto, o sea, entendo que o vocabulario que usades e tal, pero sempre penso que non é apropiado neste sentido, non? Pero
que queres que vos diga? O sea, é que nese sentido o mundo das tecnoloxías, nesta parte de mulleres emprendedoras, que tamén está, o sea, sodes poucas, non? Pero estades nun contexto, isto non é bronca, é unha reflexión, estades nun contexto no que, como diría eu, os liderados alternativos son aceptados. Por exemplo, no mundo dos bufetes de abogados, a mí pareceme que aí é todo así como moi clásico. Ou son hippies da economía social ou son todos sota, caballo e rei, non? O sea, hai moito que facer, non? Pero despois vas vendo que hai sectores completos como ese, por suposto, o mundo da cultura en certa medida, non todo, pero en certa medida, non? Que hai liderados de outros xeitos, non? Que son diferentes e que son exemplo para o resto da sociedade. Que hai 30 anos, vamos pensar, nun xefe dunha corporación que saír aí en camiseta, non? Bueno, que non falo do tipo de Facebook, non? Pero sí o de Microsoft ou os de Apple, non? Bueno, pois iso é un referente para todo o resto da sociedade, non? Iso non quita que efectivamente é un mundo de heterobásicos, non? Iso, por suposto, non? Pero bueno, hai esperanza. Sí que es verdad, ¿no? Y Luz estará de acuerdo, que realmente sí que es un mundo pues con falta de carácter, o sea, de personal femenino, ¿no? Pero sí que es un mundo que al final, bueno, parte de Silicon Valley surge, no sé si de un movimiento hippie, ¿no? Entonces, al final, dentro de ese mundo, ¿no? La informalidad era parte, ¿no? De ese movimiento, ¿no? Que venía pues de una base científica y todo esto. Y yo creo que eso sí que lo hemos desformalizado. Yo lo comparo, o sea, es decir, yo es verdad que no, en nuestro sector no hay muchas chicas, pero sí que hay un respeto, no hay un machismo entre compañeros, ¿no? Esos gestos que puedes ver, pues yo, bueno, eso, o sea, tengo muchas amigas que trabajan en el mundo de la construcción, ¿vale? El mundo de la ingeniería civil, ¿vale? Y lo que he escuchado, digo, muy bien, yo tengo 2 compañeros, o sea, soy la única chica y trabajando con, ¿sabes? Siendo menos, tenemos un estigma o un trato que en otras carreras, ¿no? La construcción, abogacía, etcétera, ¿no? El efecto mira de niña. Sí. Tú eres el triple de lista y sabes más que él, pero él viene y te dice, mira de niña. Te voy a enseñar. Cosa que en vuestro campo... No lo hay, no lo hay. En eso es bueno. Sí que lo hay como en todos los casos, pero no es algo, o sea, no es un sector machista, ¿no? O sea, es... Masculinizado. Sí, es más claro. A ver, no sé cómo... A ver, eu creo que o sector TIC é igual de machista que o resto da sociedade. Sí, no... Claro, non é general, especialmente. Encontrar... Si dentro das TIC nos vamos aos videoxogos, aí xa hai máis machismo. Nos videoxogos que no TIC xenérico, non? Pero, bueno, eu, en relación ao que comentades deste estereotipo informal, non? Das empresas de Silicon Valley, eu creo que é un pouco máis de cosmético máis que de fondo. Que está ben, que non tes por que ir con traxe e corbata e todo eso, fantástico. Pero despois, por detrás, son empresarios chungos de toda a vida. Sí, son tiburones, ¿no? Porque te poñen un futbolín no traballo para que pases máis horas ali. O sea, eso non hai dúbida ninguna, non? Entón, todo é para que estés máis tempo ali. E tes comedor ali? Pois, para que non saias e todo ese tipo de cousas que se nos venden como mira que chulo e que guai, non? E como se preocupan polos traballadores, bueno, moitas veces non é así, é unha estrategia empresarial para que a xente bote máis horas. Sí que é certo que despois hai eso, hai quen eso aplica ben, para ben,
que tamén, e aquí en Galicia temos moitos casos de empresas que están facendo estupendamente. Pero bueno, que tampouco nos podemos deixar cegar por ese aspecto cosmético de informalidade e... Sí, iso é certo, sí. Pero bueno, hoxe en día as grandes consultoras TIC seguen indo de traxe e corbata, Hai que poñer micro, senón... No. Que esa xente tamén, desde a crise do 2008, están mal vistos. Non? O sea, van a isto de os venres informais e tal. O sea, tamén son conscientes de que hai cambios por aí, non? Sobre todo que o resto non necesariamente ten ese modelo únicamente para mirarse, non? E iso é importante, eu penso, para esta xente que ten 40 anos de recorrido profesional. Claro, a min tanto me ten, non? Pero é posible construir outros modelos, non? Non sei se hai alguna pregunta máis. Decía San Pedro, de Cultura, que se pasábamos máis de 15 minutos nesta sala acabábamos con tortícolis, que era moi incómoda para o público, e levan aquí desde as 4 da tarde. Xa non sei como estarán eses corpos, porque ademais hai que volver mañá, que mañá vai ser tan interesante como as compañeiras que tivemos hoxe aquí. Moitas gracias, Cristina, moitas gracias, Luz. Nesto sector TIC, como os outros, queda moito traballo, quedarían moitos temas por tocar en máis profundidade do que fixemos, pero, bueno, penso que son boas reflexións e eu agradezco moitísimo que nos acompañades hoxe aquí na terceira feira das emprendedoras dedicada ás universitarias e tamén amosar as persoas que están seguíndonos online, porque as mulleres poden estar en todos os sectores dos que estamos falando e que todos os sectores poden estar incluso interrelacionados entre eles e que o eido cultural, o eido biotecnolóxico e o eido TIC pois poden estar perfectamente correlacionados e así teñen que estar. Mañá vémonos de novo aquí na feira e tamén no Salón Noble de Fonseca ás 12:30, que estarán tamén empresas emblemáticas, como decía Pirusa, pois as pioneiras e algunhas outras novas que están empezando en distintos campos, traballando en base ao que se formaron no seu momento nas súas facultades, creando emprego de calidade e transformando o tecido social e empresarial da contorna de Compostela. Moitas gracias, un aplauso ben merecido para Luz e para Cristina. Con nós. Gracias a ti. Bueno, Carmen Casado, se che parece ben, rematamos o día de hoxe. Telas son...